do 30 de marzo de 2026. Bien, o primeiro punto... A ver, por favor, silencio, por favor. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o 27 de febreiro de 2026. Alguna cousa da acta? Non, vale. Disculpar aos dous compañeiros do PSOE que non poden asistir por diversas cuestións. Bien, entón vamos á votación da acta, vale? Está acta para votar, por favor. Onde está? A ver, ya. Queda... Vamos a ver. Pero que pasou aí? A ver. Que foi? Viñas e que esas tuvo, non? A ver, pero entonces queda aprobada... E falta uno tamén. Hoy estamos 15. Hoy somos 15, aí hai 13 votos. No, pero son 17. Somos 15. Faltan 2 15, outro que va a tomar posesión 14, faltaba uno. Costa abstención. Bueno, pues entonces queda aprobada con 12 votos a favor y dos abstenciones. Bueno, ya está. Aquí hai que estar. Moitas gracias. Entonces pasamos ao punto número 2. Toma de posesión de Óscar Vilar Sartajes como concelleiro do Concello de Sanxenxo. Bien, a efectos de proceder a sustituir a la concejala Paula Martínez Santos, es por lo que se hizo la tramitación correspondiente ante la Junta Electoral Central para el nombramiento del sustituto que resulta ser el señor Vilar Sartajes. Vino la credencial, ha presentado su declaración jurada y ahora, para acabar de cumplimentar su acceso, tiene que proceder a realizar la fórmula de jurar o prometer para acceder al cargo. Señor. Tienes gallego e castellano, juro o prometo. Xuro pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concellal con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Muy bien, muy bien. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, elección do novo representante do Concello de Sanxenxo na Xunta da Mancomunidade do Salnés por mor da renuncia da concelleira Paula Martínez Santos. De conformidade cos estatutos, se ten que proceder á elección do segundo representante do Concello, aparte do presidente, que é membro nato, na Xunta da Mancomunidade. Polo tanto, en primeiro lugar, dado que se trata dunha votación única, o que hai que verificar é os candidatos que se presentan a esta elección. ¿Presentades candidato? Sí. A ver. Nombre. Polo PSOE. No, tóquelle ao señor Lula. ¿Cómo? Ah, vale. Bien. A ver, un momentinho, a ver, porque de momento non hai debate ningún. No, de momento non hai debate ningún. No, o debate ven despois. Entonces, vale, nos presentamos a Natividad Parada Pérez. Hai alguén máis? Nada máis, non? Aí, vale, entón hai que... Explico. Ahora, la votación será mediante un único voto de cada concejal a cada uno de los candidatos. Se procederá en función del orden temporal de la candidatura. En primer lugar, a Octavio y después a Natividad. Por lo tanto, esto sí que no va a ser
No es por el mediante la sistema, es a mano movilidad del alzada. sistema digital. Este va a ser a mano alzada. A mano alzada. Bien. Pois, votos a favor de Octavio González. 5. Vale. E agora, votos a favor de Natividad Parada. 10. 10. Por lo tanto, queda nombrado Claro, Natividad Parada como evidentemente, miembro. evidentemente. Moitas gracias. Pasamos... Sí. Sí, a ver. Só recordar o que se expuxo no seu día na nota de 28 de xullo de 2025. Vamos a ver, a democracia deste señor alcalde, neste Telmo Martín, con todo o cariño, naquel escrito, naquel cambio, pon claramente que de acordo co pacto establecido o Grupo Municipal do BNG Sanxenxo sobre a representación municipal da Mancomunidade do Salnés acordado no pleno do 23 de 6 do 23, polo cal os 2 primeiros anos corresponderían a un representante do PSG-PSOE e a 2 seguintes a un representante do BNG, e dado que nos vindeiros días se cumpren os 2 anos de representación do PSG-PSOE, presento a miña dimisión como vocal representante do Concello de Sanxenxo na Mancomunidade do Salnés, co fin de que poida ser elixido o novo representante, que neste caso son eu, o que comunico para os efectos oportunos. É dicir, estes son luces e taquígrafos. Son documentos nos que poñemos a cara, nos que, cando o señor alcalde colleu as súas primeiras palabras, que lle agradezco, que iba a gobernar para todos e todos e que iba a representalos a todos e todos, e que iba, pois, non sei, pois, non defender, pero sí apoiar todas aquelas cousas. Aproveitou a súa maioría, lexítima, para votar isto abaixo. Un peso moi grande sobre as decisións, as cales con luces e taquígrafos se poden votar abaixo democráticamente. Gracias. Moi ben, moitas gracias. ¿Usted quere dicir algo? Sí. A ver, pida a palabra, porque isto estáse grabando, por streaming, además, hai moitos veciños vendo, a ver. Vale, dicimos que no 23, cando se dixo a representante da comunidade, chegamos a un pacto de acordo que se dixo aquí que os 2 primeiros anos iba a representar o PSDG, PSOE, e os 2 seguintes o BNG. Cando chegou o momento, o PSOE renunciou a favor do BNG. Entón, vostede sacou así da chistera inmediatamente presentando un candidato. Eso non é o pactado. Entón, en eso estamos totalmente de acordo con ese procedimento, porque non é democrático. Que é legal? Moitas. Para vostedes sí, pero democrático, desde logo non. Moitas gracias, señor Otero. Non intenten confundir a ciudadanía, me explico. Agora, ustedes falaron os dos, vou dicir, en primeiro lugar, nós non tiñamos un pacto, tiñan un pacto BNG co PSOE. Nós non tiñamos ningún pacto aquí, vale? Cando se produce unha circunstancia que hai que nombrar un novo representante do Concello de Sanxenxo na Mancomunidade do Salnés, pois nos dicimos que podíamos ter un representante máis e non vamos a perder ese dereito. Non había ningún pacto de caballeros do PSOE nin do BNG co PP. Eso é falso. Que pasou? Porque o PP, que podía o mellor haber respetado ese acordo con ustedes, non facer, mira, pois, oi, teñeno entre os que fagan tal. Pero prodúcese unha circunstancia, quero dicirlo aquí, para as persoas que estén escoitando, nos estén vendo, e pos que están na salón de plenos, de que o BNG, cando se constituya a Mancomunidade do Salnés, fallalle ao PSOE na Mancomunidade, e hoxe está gobernando o PP gracias ao fallo que tuvo o BNG na Mancomunidade contra o PSOE. Non sei se me explico, e ustedes son conocedores dese tema. E por nada dixemos, oye, se entre eles non se respetan, menos vamos a respetar nós, para que quede claro, de acordo? O BNG lle fallou ao PSOE na Constitución da Mancomunidade do Salnés. Ese fallo de non votarlle a favor do PSOE levou consigo a todo o que estamos aquí. Por lo tanto, se entre o PSOE e o BNG non se entende, menos vamos a entendernos nós, lóxicamente, que somos contrarios. Moitas gracias. Porque xa terminou o debate, pois xa se votou, entón xa non convén falar nada máis. Bien. Vamos agora ao punto número 4. Vale? O punto número 4 é contrato de servicio da recollida de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria e limpeza de praias do Concello de Sanxenxo. A adopción da decisión de non adxudicar e a asunción da xestión directa
dos servicios de recollida de residuos sólidos urbanos e de limpeza. Bueno, entonces, vou a explicar eu aquí, porque este punto quero levarlo eu, porque é de transcendental decisión para os veciños de Sanxenxo, polo tanto, eu como alcalde quero explicar desde o minuto 1 o acordo que hoxe se vai a tomar aquí, vale? Entonces, como ustedes saben, desde fai xa eu creo que 3 anos fixemos un primeiro pliego para a concesión outra vez do contrato da recollida de lixo, vale? Porque ven isto desde o ano 2000, eu recordo que no ano 99, cando eu cheguei aquí como alcalde, pois o servicio facía o propio Concello, creo que había un camión solo, recordo un día do mes de xullo, ás 4 da mañán me chamou Manuel Fernández, que era o responsable, que era da Policía Local, pero era o responsable do servicio, chamoume que rompera o camión na granxa, e que estaba toda a basura tal, en mes de xullo, no ano 99, isto cheo de xente e tal. E naquel momento eu dime conta, tampouco tiña experiencia como alcalde, de que había que facer algo urgentemente co lixo, non? Entón se fixe un proceso, varios procesos tal, e había unha empresa que foi, creo recordar, creo que fora Urbaser, que estuvo desde o ano 2000 ao ano 2010, creo recordar. No ano 2000, se me equivoco algo con eso, creo que non, que foi así. Depois, no ano 2011, con outra corporación, se sacou outra vez a licitación e ganou o concurso a empresa que está na actualidade, que é Ascan, vale? Ascan era por 10 anos, pero eu creo que levan agora desde o ano 8 anos, era por 8 anos, me dice o señor Ayuntamiento, máis 3, máis 2, bueno, agotouse eso en xaneiro do ano 25. Antes de xaneiro do ano 25, nós empezáramos outra vez co proceso este. Pero resulta que por circunstancia, bueno, naquele momento, por un tema da roupa, de un recurso que creo que fora de Cáritas, por se tombou o concurso, fixemos outra vez outro pliego e tal. Bueno, a día de hoxe a mesa de contratación non lle propuxo o órgano tal que é o Pleno, neste caso eu teño delegadas algunhas competencias do Pleno, non propuxo ainda ningunha adxudicación. Eu como alcalde visto onde nos estamos metendo e coa tempada estival ao lado, pois tomo a decisión de traerlle esta proposta ao Pleno de, ao mesmo tempo que se está facendo outra cousa como as can, que agora explico, de, digamos, eliminar, digamos, ese proceso e asumir o Concello a xestión directa de a basura. E por que o fago? Por, sobre todo, por 3 circunstancias. Tal. Unha, porque estamos a esperas de, o sea, a entrada do Bran, vale? E considero que non podemos modificar máis contratos do que se está levando agora mesmo e, polo tanto, o Concello vai ter que facer, pois, seguramente, previos os trámites necesarios, pois, dotar dos medios necesarios de maquinaria, de personal, o que faga falta para facer a xestión todo isto. Eso choca, eso choca co tema de estar seguindo cun proceso. Non ten moito sentido. Eu tuve en dudas ao principio toda esta cousa, pero o Concello de Sanxenxo non se pode xogar o seu prestixio porque vivimos do turismo, de seguir con este proceso, estar un Bran máis así, se o Bran pasado, pois xa houve algúns problemas e tuvemos que botar man, como saben, de algunhas cousas, vale? Para non fallar cos veciños. E neste caso, dixemos, acabou, hasta aquí hemos chegado, vamos a facer todo o que sea, lóxicamente, legal primeiro, para asumir nós ese tema e prestar os servicios do Concello. Isto leva consigo varias cousas. Isto seguramente terá que vir a pleno máis veces, porque agora hai que notificar aos 8 licitadores a decisión que se está tomando. Bueno, hai unha serie de cousas que tampouco non vou entrar no tecnicismos. Pero eu creo que o Concello de Sanxenxo ten que asumir ese tema. Entonces, unha das cousas que tamén me motivou foi que neste concurso salía o tema de, o sea, entraba tamén a tema da limpieza das praias, vale? Entende, no tema da limpieza das praias hubo varias circunstancias últimamente. Primeiro que nós, pois, bueno, temos unha experiencia, temos un bo personal, pero no ano pasado, creo que foi a principios do ano 25, hubo tema desto dos fixos discontinuos a través do tema de estabilización. Entón, aí creo que son 22 ou 26 personas que teñen dereito a facer a limpieza do servicio de praias. Vale, circunstancia que ao principio non había. Depois, hai outra cousa que a Xunta de Galicia asumeu as competencias das praias, sobre todo o litoral, como ustedes saben, e tamén foi unha circunstancia posterior a que estaba todo isto publicado.
E nós consideramos que, bueno, que ese servicio de praias entonces non debe de estar gestionado dunha forma indirecta ou externalizado, como era o caso cando sacou isto, vale? Todos eses motivos, e seguramente algúns máis que habrá que buscar ou tratar, son os que nos levan a tomar a decisión de anular o proceso que temos en vigor e asumir directamente o Concello a gestión da limpieza diaria das playas e da recollida do lixo. Eso non se pode facer así da noite para mañán. Eso non se pode, claro, pero hai que tomar a decisión no pleno e agora empezase o proceso todo de o que estaba comentando antes. E para iso a empresa hai unhas diligencias de intervención e uns expedientes de fiscalización en conforme temos que comunicar á empresa as can os temas, todo. Eso non é da noite para mañán, vale? Hai uns traballadores que vamos a asumir desde o Concello, etcétera, etcétera. Entonces, eu vou a ler agora o dictamen o que se acordou, porque hubo a comisión o outro día, onde teño aquí... Aquí está, vamos a ver. Vou a ler somente aquí o tema do punto. Vou a ler agora o que se acordou na comisión o outro día. O primeiro é adoptar a decisión de non adxudicar o actual contrato en licitación fundamentando en poderosas razóns de interese público que tense explicitadas suficientemente nesta proposta. Bueno, hai unha proposta que ten os membros da corporación todo. Segundo, incoar o expediente para, no seu caso, adoptar a decisión de asunción de xestión directa de ambos servicios que foron obxecto de concesión administrativa dende o ano 2000, segundo un proxecto sistemático que se solicita que se delegue nesta alcaldía. Terceiro, que por parte do órgano de control interno do Concello, é dicir, da intervención municipal, se efectúen os informes de control financiero permanente non planificado que sexan precisos para adoptar as medidas de xestión orzamentaria, tributaria ou de calquera outra natureza que sexan precisas para garantir a efectividade desta proposta, caso ser considerada polo Pleno da Corporación, en aras de conseguir a prestación de ambos os dous servicios de forma directa polo Concello segundo os principios de eficiencia. Cuarto, solicitar aos servicios de intervención que, tal como consta nunha dilixencia que obra no expediente, se encargue do desenrolo das tarefas de liquidación do contrato actual de concesión administrativa de 2011 e que se efectúen do xeito máis inmediato posible para que se dispoña do coñecemento preciso sobre a situación prestacional actual e dos medios humanos e materiais a efectos aos servicios concedidos. Estas tarefas de liquidación deben ser simultáneas á elaboración do proxecto de adopción de medidas técnicas, económicas e orzamentarias para a asunción por xestión directa da prestación destes dous servicios. Me refiero ao de playas, a máis o de lixo e limpeza viaria. A xestión directa que se propón ao Pleno poderá ser acompañada da incoación e tramitación dos contratos de servicio e suministros que sexan precisos sempre de acordo á normativa vixente, non para xestionar os servicios, senón para adoptar, no seu caso, de medios auxiliares precisos para a xestión directa, segundo principios de boa administración e eficiencia. Por exemplo, os contratos financeiros que son precisos na modalidade de contratos de suministro de forma de arrendamento financiero non operativo ou renting para a renovación parcial de maquinaria afecta, sen prexuízo de calquera outros que fosen precisos, cuestión da que se dará conta, en todo caso, ao Pleno desta corporación coa antelación suficiente cando sexa preciso. Entonces, bueno, isto é o dictamen da comisión, agora vamos ir ao debate, pero antes, o señor secretario quere dicir algo. Sí, cando queira. Aquí, hacer constar que hai dos acuerdos claramente diferenciados. Por un lado, unha incoación dun expediente para el cambio de modalidade de gestión del servicio que ahora comienza en función deste acuerdo, despois de que se verifique unha serie de datos correspondientes al personal a subrogar y de carácter económico, es cuando finalmente este Pleno tendrá que tomar la decisión definitiva de proceder a la gestión del servicio. Mientras que el segundo, o el primero, el anterior, es la decisión de no adjudicar el contrato, que efectivamente está plenamente prevista en el artículo 152 de la Ley de Contratos del Sector Público y que, independientemente de que el contenido de esta propuesta pudo habérsele dado más contenido a efectos de proceder a una justificación
respecto del interés público que está alegado, lo cierto es que consta en el expediente los requisitos formales exigidos por el 152. Esto independientemente de que nunca estaría de más una aportación documental lo suficientemente sólida para conseguir que en el proceso que esto probablemente tendrá sea más efectivo. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Bueno, explico eu se quero que decir. Seguramente, cando lle chega a notificación aos licitadores, van poñer o grito no ceo porque lles interesa rezar. Entón, o que está dicindo o secretario, cubrámonos todos para que estes que van a vir, quen vai a vir en contra desto aquí van a ser os 8 que veñen, vamos, os 8 licitadores, é o que tal. Entón, claro, hai que ter todo ben tal porque hai que pelear contra xente moi poderosa, por decirlo de alguma maneira, pero eso non nos debe preocupar porque nós o que estamos facendo é tratar de prestar o mellor servicio posible ao menos costo posible para defender os intereses dos vecinos de Sanxenxo. Ben, dito isto, entón, agora vamos ao debate, non? Ben, algo máis así tan a... Señor González, sí, Fernández, espera, vamos a ver, aí está. Señor Fernández, ben. Non sei se o dixen antes, perdón, bos días a todos e a todas, e felicitar ao novo compañeiro da bancada popular que se incorpora hoxe, señor Sartajes, creo, non, de apellido, Vilar Sartajes. Bueno, a palabra, isto resúmese todo nunha palabra desde o noso grupo municipal, que é sí. Sí a municipalizar os servicios, sí, como tiña que ser de outra maneira. Pero vamos a ver, dos tres puntos que expuxo antes, solo nombrou dous, é dicir, o Bran e as praias. As praias, por si solas, xa estábamos facendo un bo traballo. E o Bran é o que temos. É dicir, isto non entende de 8 máis 3 máis 2, que sean os anos de concesión desta tal. O seu é un suspenso, pero, como dicían antes, que non me gusta a palabra, moi deficiente, cando estábamos no bachiller. Unha palabra moi mal empleada, pero moi deficiente. Usted suspendería, se estuviéramos en outro órgano, incluso na mancomunidade, sin maioría absoluta, nós pediríamos a súa dimisión. Porque isto non ten pés nin cabeza. Acaba de recordarlo nos dous puntos que dixo o señor secretario. Un é a incorporación de personal económico e todo. Aquí faltan moitos papeles, falta de información. Bueno, é moi común en usted, pero a segunda é o contenido. Sí, claro que necesitamos contenido para todo isto, porque o que nos pode vir detrás de todas esas grandes empresas, a min e ao noso grupo danos moito medo, porque o que pode vir detrás pode ser unha sentencia na que sí deberemos estar unidos, porque isto sí que hai que municipalizalo, sí que temos que darlle valor ao noso e deixarnos daqueles no 2010, 11, ou non recordo cando empezou, no 10, se non me corrige o señor secretario, dunha maneira oscura entra esta empresa. Por certo, esta empresa non cumplía prácticamente, non sei, se cumpleu o 50% do seu traballo no seu día, porque quero poñer en grito en alto o rural. O rural, non quero usar palabras malsonantes, pero unha verdadeira basura. Nunca mellor dito, basura. Estuvo abandonado, espero que non estea, porque aquí se nos prometeu, aquí uns pliegos de uns contratos destas 8 empresas, das cales levamos pagando, que tamén pediremos no seu momento, pediremos cada vez que se facía un informe para estas novas empresas, que se fixeron uns cuantos, despois, añado, 1.500.000 euros, que ainda non hai moito, no 24, creo que foi a final do 24, que ampliamos encima do valor que tiñan que votar esas empresas, 1.500.000, bueno, pois polo que fora, pola guerra de Ucrania, por todo isto añadido que había máis. Vale, que é o que nos preocupa de todo isto? As sancións que poden vir despois. E a deixadez do rural. Porque as praias temos suficientes traballadores e traballadoras competentes para seguir facendo unha labor de praias e de turismo, ao qual lle agradecemos ao concelleiro Deza. Pero a min cheírame máis do mismo. É dicir, basura para o rural bueno, a ver en que acaba todo isto. De todas formas, vámonos a abster
Hoxe vámonos a abster por non ter os labores feitos e dicirlle que se isto fora un colegio, isto fora un examen, usted sería suspenso. Usted non paresaría curso. De momento, nada máis. Moitas gracias. Señor Otero. Bueno, bons días a todos e a todas. A nosa benvida ao novo compañeiro de corporación, Óscar. Novamente, dicirlo da parte do grupo, disculpar aos dos compañeiros concejales, unha por motivos de salud e outro por uns problemas que lle surgiron no último momento, e entón non podo asistir. Dito cual, vamos co punto. Estamos nun dos contratos máis importantes deste Concello, non só pola cuantía, sino tamén por a imaxen que se dá a veciñanza e a marca Sanxenxo, o turismo de Sanxenxo, non? Pero, señor alcalde, o que aquí nos trae hoxe non é unha proposta seria, é unha proposta de un fracaso terrorífico. Fracaso na planificación, fracaso na licitación e fracaso na xestión. Como ben sabemos, en xaneiro de 2025 acabou a segunda e definitiva prórroga do contrato, que ainda estamos con ele. Pero en un ano e pico nada se fixo. Vostede había sacado a licitación con bombo e platillo, que xa se unía a todo, que se abolixo, as playas, a limpieza viaria, todo moi bonito, moi ben presentado. Pero resulta que xa a primeira de cambio, o Tribunal de Adxudicación dos Contratos de Galicia, o Contragal, paralizo por un procedementos que lle foron presentados uns recursos, non? Entón, veuse obligado a ter que volver a sacar a licitación. Saca e resulta que, unha vez que as empresas presentaron as propostas, a mesa de contratación non foi quen de propoñer unha proposta de certificación. E iso que conta con informes externos de empresas contratadas que costan o seu diñeiro, non? E agora, de golpe e porrazo, nos ven este cambio. Este cambio que incluso é grave porque contradice os informes técnicos que figuran no expediente, porque aquí está ben claro que a técnica de medio ambiente emiteu un informe no que claramente dice en un expediente xustificativo de insuficiencia de medios, dice claramente que o Concello non ten medios persoais ni materiales suficientes e que non é viable ampliar a plantilla e desarrolla todo, especifica todos os motivos por os cuales dice estos motivos. E, por encima, ao final, dice que é máis eficiente externalizar o servicio. E agora, de golpe, pretende cambiálo. Que cambiou? Non cambiou nada. O único que cambiou é que o tempo apremia, que a tempada está aí, e que hai que tomar unha decisión como sea. E, como sempre, de improviso, collen e pa diante. En este servicio, eso é moi grave. Ahora, que quede ben claro que defendemos a xestión pública, eso que quede ben claro, por norma, pero que demos unha xestión pública que sea sempre basada na transparencia e no rigor, e non na improvisación como neste caso. Entonces, vamos a deixarlo claro que nos vamos a votar en contra. Por ahora. Moitas gracias. Hai que decir algo máis? Sí. Non, pero que fala usted, depois se cerrou para que vamos a andar. Non, porque teño tan claras as cousas. Señor? Sí, bueno, se tuvera tan clara, non estaríamos aquí despois. Home, porque ten que vir, porque é unha decisión plenaria. É unha decisión plenaria, ben, pero reconozca, isto non vai reconocer, perdón pola pregunta. Non pode reconocer que isto está ben feito porque está mal feito. Empezou mal e o que empeza mal, pois normalmente acaba mal. Que vai a pasar cos contenedores, que vai a pasar co problema da recollida, que vai a pasar
que vai a pasar co tema, temos que modificar outra vez os prezos, porque si no pequeno informe que podemos ver usted dice que é máis sinxelo, que tal, que incluso vai ser máis barato, iso ten que repercutir nos nosos veciños e veciñas, como non pode ser outra maneira. De aí, ao mellor, o que dice o señor Feijóo, de baixar os impuestos. Pois a mí pareceme ben eso, baixar os impuestos, e sobre todo aquí, no lixo, en agua, e no IBI, e todo eso, cousa que non cumpleu. Pero, bueno, ao mellor nesta sorpréndenos, ao mellor baixo os impuestos no que é na basura. Ahora, volvo a decir o mismo, con todo o cariño a gestión é nefasta, a municipalización sí, nós somos, mira, dicimos sí, nós que somos os do non, pero, bueno, os contenedores, Sogama, que non deixa de ser outro, que vamos a facer con todos os premios que lle vamos a dar á hostelería, de colaborar, falta de todo. Sigue faltando información, incluso desde os coles. Por moito que digan que hai campañas, que hai tal, non hai nada. Seguimos sin cumplir. Seguimos, non recordo agora a cifra, pero pasamos de 80 euros a 100 e algo de euros o valor de Sogama da tonelaxe, non? O contenedor do marrón. Vamos a chegar a todo. Vamos a chegar ao rural. E quero poñer o rural en letras mayúsculas. De verdad, non sei, me parece vergonzoso, non sei se é porque eu vivo ali, ou os veciños me trasladan, todo o abandono total. Usted promete 4 asfaltados, pero non é todo eso. Empeza desde o lixo hasta o asfaltado, pero todo ano, non só cando veñan as brigadas de Diputación, etcétera, etcétera. E nada, decirlle, todo isto que nos levou de todos estes anos, pois mire, a última empresa que fai os estudios e traballos técnicos para todas estas empresas costou ao Concello 15.000 euros. 15.000 euros, creo, recordar. Bueno, esperemos que isto, aparte destes 15.000 euros, que seguro que se multiplican por moitos, contabilidades que fixeron e traballos para o Concello, a ver que cantidad sale. O que nos sigue dando medo é que isto non se convirta en outras cunchas. Así que, por favor, gestión cero, municipalización sí, e rememos, como dixo antes, xuntémonos todos e fagamos un convenio de verdad municipal para todos, porque isto non vai a quedar só para ustedes, isto vai a quedar para o que veña despois. E fagamos algo ben entre todos. En este caso, entre os 3 que estamos representados aquí, compañeros socialistas e ustedes. Fagamos algo decente. Moitas gracias. Gracias, señor. Quer dicir algo máis, señor Otero? Despois, non vai haber un despois, porque eu teño tan claro, eu creo que non ve que se están contradicindo ustedes. Perdón un segundo, mire, é que non vale a pena. Mire, usted está dicindo que municipalizar sí, pero votan contra. Usted está dicindo que votan contra. O señor Fernández dice, nós vémolo ben, vemos tal, pero é un desastre todo, pero estémonos. Eu dixen ao principio da miña intervención, sí, me preocupan os 8 licitadores porque son empresas moi potentes e conviña ter unha unanimidade no pleno, porque iso ten moita forza de cara aos posibles recursos, que toda a corporación inteira apoia aos traballadores que creo que están deseando que municipalicemos e, oye, vamos todos juntos, daulle caño ao alcalde que fa falta. É admisible, debe ser así. Pero vamos a votar todos a favor. Por qué? Porque nos vai a vir moi ben de cara aos que se van a enfrentar contra o Concello. Eu sei que vamos a luchar, que vamos a facer as cousas ben, pero non deberíamos hoxe aquí no pleno estar con esas cousas, dicindo unha cousa e pensar o contrario, porque iso non é de personas serias, iso é de ideologías. E a min iso non... Sí. Perdón un segundo. Por iso eu non quería... Entonces, digamos, oye, vamos a dar caño ao grupo de goberno, sobre todo ao alcalde, porque está fatal. Funcionan fatal, Sanxenxo ten mala fama de limpieza, tal, somos un desastre. O sea, segueuse con as canas eses anos todos, un desastre. Non é así, porque temos fama de que está o pueblo limpio, que por está todo ben, os traballadores funcionan ben, con moito sacrificio, que estén grabando, claro, que quero que grame todo. Claro, o pueblo limpio, sí, o pueblo está limpio, está todo ben, non temos... Que pode estar mellor, por suposto, todo é mellorable. Usted dice cousas, por exemplo, que non facemos campañas, é que non hai que facer campañas, un ciudadano normal, é cívico, non tira as colillas ao chan, non deixa as bolsas da basura todas mal ao lado do contenedor cando o contenedor está cheo,
Entendes? Perdón un segundo. Separa a basura como Dios manda, dobla o cartón para non encher o contenedor con 4 caixas sin doblar, e aí temos que facer, de verdade, que temos que facer unha campaña. Home, hai que ser un pouquiño máis cívico, e pido yo aos responsables, aqueles ciudadanos que non se comportan coa basura, perdón un segundo, que non se comportan coa basura, que o fagan, e non ter que gastar un céntimo do Concello para darlles educación a esos, non a todos, porque afortunadamente Sanxenxo coa basura funciona bastante ben. Pero é mellorable todo. E como nós sabemos que é mellorable, vamos a coller o toro polos cornos a facelo. Entón, usted van a ter este verán a oportunidade de chegar en setembro ou en outubro e dicir, señor alcalde, pois tiña usted razón porque, mire, fixemos todo isto, pero hai que reconocer que tal. Vale? Eso é de serios. Entón, eu que lle teño que pedir a ustedes hoxe aquí é que voten a favor desta proposta, non para darnos a nós, den a caña que queira, non para darnos a nós, digamos, o alcalde, mira, votou a favor, non vamos a utilizar eso, pero os que nos están vendo, que son os licitadores, dirán, oye, está toda a corporación chea, o día de mañán, se ven algún por aí que o quere volver a usted a se externalizar, igual goberno o PSOE ou tal, dice, me entendes? Entón, no, vamos a ter aquí a fuerza de que os tipos ten quietiños, porque estamos todos unidos, non sei se me explico, porque senón o que van facer é empezar a chamar a ustedes, non ao grupo de goberno. Eu non lle teño ningún medo a nadie neste país, por moita empresa fuerte que sea, porque o pueblo unido é moito máis fuerte que todas esas empresas, pero para ustedes non. Ustedes danos a caña aquí de todo está malo, e de repente votan en contra, dicindo que queren que municipalizar. Eu pídolles a ustedes que fagan un momento, hoxe hai aquí 2 traballadoras da empresa de limpieza das Can que estarán preocupadas. Eu estuve reunidos o outro día con eles, con a maioría deles que poderon vir á reunión para comentarlles estes temas todos, e sería bo que este acordo plenario fora por unanimidade, pero non para defender ao goberno, senón para defender o que é un dos servicios que é, digamos, que é propiamente municipal, pode postar todos unidos, como usted ben dicía, que fixemos alguna cousa má, pois seguramente non somos perfectos e tal, pero o que estamos tomando é a mellor decisión por veciños de Sanxenxo e tamén por os traballadores, e eles sábenlo tamén, vale? E gustaríanos ter, digamos, o apoio para ir neste barco todos xuntos, vale? A ver, diga usted algo máis. A ver. O dos cursos, o da información, e todo iso non vai ao que tira a colilla a persoas incívicas, vai que hai que seguir en ela, non hai que facer un panfleto solo. Me refiero que hai que seguir coa educación desde o cole, seguir, pero isto vai a anos, non me gusta que distiverse a cousa porque non é así. Eu acabo de dicirlle que sí é eso, cando teñamos un papel claro e firme diante de municipalizar o BNG, é dicir, Sogama había que cortarlle os pés. Lo siento, sona mal, pero había que cortar os pés, porque é unha empresa que xa sabe usted como funciona, Ecoembes, etcétera, etcétera. Bien, pero como vamos a cumplir con todo eso? Hoxe non podemos votarlle a favor, despois desta xestión cero que fixo usted. Claro que sí que estamos a favor da municipalización. É claro que temos que seguir con cursos e dando charlas nos coles e todo. Eso temos que facelo toda a vida. Porque a xente hai que poñerlle as pilas, nunca mellor dito. Por certo, as pilas por onde van? Tamén vamos a ter descuento. Aquí hai moitas cousas que temos que aclarar. E hoxe non podemos votarlle a favor. Vámonos a abster, porque hasta que teñamos outro papeliño en conforme, e se usted nos pide que nos reunamos porque é un ben común, aquí estamos para dialogar. Pero hoxe non nos pida a este grupo municipal, despois deste desastre, que votemos a favor. E vou a dicir unha cousa, o das playas, acabo de felicitar o señor Deza, porque dice que aquí nadie está dicindo que todo estea malo. No, que o punto limpio ten as súas deficiencias, sí. As playas para nós están demasiado limpias xa. Non, demasiado limpias. Non sei se, no, para que quede claro, porque parece que nós que somos os... Vale, agora, a súa xestión sobre este tema e sobre a súa antecesora, cero, mata cero. Entonces, moitas gracias. Se quere xuntarse, reunámonos os tres e fagamos unha proposición decente, como dice usted. Gracias. Gracias. Sí, señor Otero. Eso está limpio, Sirgar. O rural deixa moito que ser. A culpa non a ten solamente o Concello, os veciños tamén a temos, o civismo tamén é importante. Agora, eu digolle, esta semana pasada
diante da miña casa un contenedor de amarello, estuvo 10 días sin recoller, e ao final hubo que poñer as bolsiñas de plástico ali ao lado do contenedor, a xente o poñía. É un sitio que hai bastante, se recicla bastante, porque vostede sabe que hai os 4 contenedores ali, falta un montón, pero ali reciclase bastante, non sei por qué, sempre xa ve, sempre o vidrio, todo eso, están cheos sempre os contenedores. Noutros sitios é que non poden reciclar, porque non teñen os contenedores. Hai moitos sitios que non teñen, ou están rotos ou non teñen. Preocúpase por o persoal, claro que nos preocupamos por o persoal, pero tamén nos deberamos de preocupar cando se foi que se dixo que o persoal do Concello pasaba a empresa privada. Porque no primeiro contrato o personal do Concello iba a pasar a empresa privada, que creo que eran 15 traballadores, se mal non recordo, se dixen 15 ou 17, creo que eran. Hai que preocuparse por todos. E nos, indudablemente, estamos, o digo e o dicimos, que nos estamos a favor da xestión pública, pero é que non temos datos, non temos información. Entón, en este momento non lle podemos votar a favor, sintiéndonos moito, porque que máis quixéramos que ver a cousa que tan clara, con uns informes clarísimos económicos, financieros, de materiales, todo eso, que quixéramos verlo todo claro, pero non lo vemos, entonces non podemos darlle o seu. Moitas gracias, señor Otero. Para cerrar e tal, solamente unha cousa. Eu entendo que ustedes, as decisións valientes deste goberno, non son capaces de entender, porque é unha decisión moi valiente e nós non temos ninguna dúda. Eu creo que ustedes tampouco. Ustedes, cando prepararon este pleno, lle dirían, non sabes que ahora temos un marrón que ten aí encima po Brán, vai a ser tal, é unha oportunidade, non lle votes a favor, porque no Brán vai ser un desastre todo, tal e cual, tal. Entonces, claro, xa recordaremos aquí, no pleno de setembro seguramente, xa recordaremos aquí, ustedes xa nos recordarán o tema, falaremos desto do lixo desta tempada estival. Mire, así para rematarse as cousas. En primeiro lugar, ustedes recordarán que se aprobou por este pleno, que non é un imposto, que é unha taxa, o tema do lixo, vale? A taxa do lixo, aprobámola aquí e quedou, levaba unha cláusula de que non podía entrar en vigor mentre non estivera adxudicado o contrato. Estamos de acordo. Por lo tanto, os veciños están pagando o recibo de basura máis baixo de todo o entorno con diferencia, saben perfectamente ustedes, vale? Para non recordar. Bueno, unha das cousas que vamos a facer é revisar outra vez esa taxa para cando teñamos o estudio económico perfecto do tema, pois actualizar a taxa, da taxa que hai actual a que faga falta. Estou convencidísimo de que vai a ser máis baixa que a que temos aprobada polo pleno, nos cuales o bloque, quero recordar que se estuvo. Quero recordar que se estuvo, sí ou non, Estrella? Estuvo o bloque. Vengas tú, porque non era unha subida, había... Bueno, o estudio económico está bastante ben feito para o que era o concurso que está en vigor, vale? Que non pode ser a recollida do lixo, non pode ser deficitaria, vale? Pola lei que se aprobou en Madrid, pero non vamos a entrar neso. O que digo é, para que quede claro, esa taxa que está aprobada polo pleno para que non entrou en vigor non vai a entrar nunca porque habrá que aprobar outra taxa seguramente para adaptala ao servicio xa municipalizado dos costos que salgan nese momento. Estamos de acordo? Iso é moi importante. E depois outro tema que lle dicía ao principio, non fai falta que voten a favor ni que voten tal, pero sería bo. Eu non estou tendo... Nos xa contamos con todo isto que votaran en contra, extrañoume o voto de abstención do bloco, que le agradezco, non importa. Pero digo, e intentei, non fun capaz de explicalo, de que sería bo, que non lles perjudica nada, despois de darlle toda a brasa que lle den aquí ao alcalde e ao grupo de goberno, de que o acordo final non están votando unha proposta da xestión do goberno, nin do alcalde. Están votando unha proposta de eliminar o concurso e recoller os traballadores que pasan a formar parte do Concello a comprar a maquinaria necesaria. É o que estamos acordando xe aquí. O proceso, isto verá seguramente a pleno outra vez, e terá máis recorridos, máis informes, non, señor secretario, habrá máis cousas que tal, pero estamos tomando a decisión. Non mañán está xa o tema, de feito, no informe pon mínimo 60 días a máximo 180, quere dicirse, e aí teño que agradecer ao señor interventor que ese período de plazo contempla que é o 30 de setembro, por todos os problemas que poida haber. Pero xa levamos traballando desde o minuto 1 con este tema. Me explico, se non me hubiera reunido outro día cos traballadores.
Claro, e a veces hai que tomar decisións. E as decisións a veces pois, teñen que ser como esta, unha decisión valiente, arriesgada, pero asumible por parte do Concello de Sanxenxo. Polo menos con noso frente, sin ningún tipo de problema. Que hai que traballar máis? Pois iso saben os compañeiros. E se hai que facer de guardiáns todo o Bran as 24 horas. Para iso estamos, cobrando diñeiro público dos veciños de Sanxenxo. Vale? Entón, a mí sí me gustaría que fora a favor por unanimidade a este punto, pero non porque este, que se non é a favor de ustedes, non pasa nada, pero eu creo que mandaríamos unha boa mensaxe, sobre todo polo que dicía o señor Fernández. Bueno, vamos a ir á votación deste punto, entonces, era o punto 4, a ver onde teño o punto 4, bueno, que é o... Vamos a votar o contrato de servicio de recollida de residuos sólidos urbanos, limpeza de viaria e limpeza de praia do Concello de Sanxenxo, a adopción da decisión de non axudicar e a asunción da xestión directa dos servicios de recollida de residuos sólidos urbanos e limpeza viaria. O sea, que estamos tomando como dos acuerdos. Sí, bueno, en el mismo punto, Claro. na mesma proposta, hai dos acuerdos. Que teña máis solidez, de acordo? Eso é o que vamos a decisión. Por iso eu digo que non estamos unha cousa futurible, é un acordo do pleno, que non é cualquier historia, Bien, entonces vamos a pasar a votación, ¿vale? Está a votación en marcha. Esto non foi. ¿Qué pasó aquí? De repente parou todo. No, pero... Está bien, ahí lo tienes, perfecto. Hostia, pero pasaron los segundos más rápidos que la otra vez. No. ¿No? Bueno, queda aprobada con 10 votos a favor, 2 nos, votos en contra e 3 abstención. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto número 5. Cecosa Hipermercados, Ignacio Cal Gómez, proposta da Alcaldía de aprobación definitiva do Plan Parcial do Solo Urbanizable número 5 en Seixal, Padriñán, Sanxenxo. Con respecto a este asunto, na Comisión Informativa correspondiente de Urbanismo, co voto a favor do Grupo Popular e a abstención de representantes dos máis grupos, se ditaminou formalmente a seguinte proposta. Primeiro, estimar a alegación formulada por Inversiones do FER SL, desestimar as alegaciones formuladas por José Manuel González Otero por as razones indicadas no informe técnico xurídico conxunto proposta de resolución incorporado á presente resolución como parte e motivación da misma. Segundo, aprobar definitivamente o plan parcial do SU do Pesón de Sanxenxo no lugar de Seixal, tendo en conta as condicionantes ao desenrolo do ámbito impostas pola AXI. Terceiro, publicar o presente acordo de aprobación definitiva no DOGA con indicación de dirección electrónica na que figurará o contido íntegro do plan a disposición do público. Cuarto, comunicar o acordo de aprobación definitivo á Consellería de Vivenda e Planificación e Estructuras para a inscripción no Registro de Planeamiento Urbanístico de Galicia. Quinto, publicar no BOP a normativa e as ordenanzas do plan parcial tras a súa inscripción no Registro de Ordenación de Territorio e Planeamiento da Xunta de Galicia. E sexto, notificar individualmente o presente acordo aos titulares catastrais dos terreos afectados e aos interesados personados no expediente. Moi ben, nada. Sí. Sí, Falando, cinco. verdad? Sí, vale. Nolo, aquí unha pregunta que nos quedou un poquinho no aire. Aquí vai vivienda pública, teñen que... Sí, obligatorio, sí. Sabemos a cantidad? Sí, non sei. Non sabemos. Vale, gracias. Sí, señor Otero, unha cousa. Temos aquí algunhas, o sea, este foi un plan que xa hubo varios informes en contra, a parecer agora xa hai o definitivo, pero está condicionado a que se fagan as infraestructuras, entonces, non sei, que pensemos que se va a garantizar que se fagan esas infraestructuras, quen vai asumir ese coste, non? Bueno, temos que, se ve que este informe vai así a pouquiños, porque ainda hai pouco se incorporou o informe de sustentabilidade económica, que non estaba hasta ahora. Entón, é un pouquiño, nada máis. Gracias. Moitas gracias. Este é o suelo. Sí, pasamos a votación, entonces. Vale. Vamos á votación do punto 5. Vale.
Queda aprobado con 10 votos a favor e 5 abstencións. Punto número 6, proposta da Alcaldía de cesión gratuita da parcela municipal á Sociedade Pública de Vivenda de Galicia, Bipugal, situada no sector do suelo urbanizable número 12, Mourelos, no Haya. Bueno, con respecto a este punto, co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes grupos municipais, se determinou formalmente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a cesión gratuita a favor da Sociedade Pública de Vivenda de Galicia da parcela de titularidade municipal sita no sector de suelo urbanizable número 12 do Pexón de Sanxenxo con referencia catastral 3051A0230051501GH, inscrita no Registro de Propiedade de Cambados como finca registral 49747, inscripción 1, código IDUFIR 3601-312-04-111. Segundo, someter o expediente a un pleno de información pública por prazo de 20 días mediante anuncio no BOP no tablero de anuncios do Concello a fin de que os interesados presentes as alegacións que estimen pertinentes. Así mesmo estará a disposición dos interesados na sede electrónica do Concello e no caso de que non se presente ninguna reclamación ou suxestión, o acordo de aprobación inicial entenderáse definitivamente aprobado. Terceiro, autorizar ao alcalde para que proceda a formalización da cesión nos términos legalmente previstos. E cuarto, dar conta da cesión asinada ao órgano competente da Xunta de Galicia. Moitas gracias, señor secretario. Sí, señora Lago. Bos días a todas as persoas presentes. Bueno, pois con este punto eu creo que podemos estar falando xa de que a vivenda pública en Sanxenxo vai ser unha realidade. Recorden que este é un tema que xa coñecemos, que xa veu a pleno, o 30 de xaneiro de 2026 estábamos pois firmando un protocolo para poder dar cabida a esa promoción. O 2 de febreiro poñíamos a parcela a disposición e con este último paso pois cedemos os terreos para a creación desas 25 vivendas de carácter público na zona de Noalla. Creo que a información está dentro do expediente e non hai máis que decir. Gracias. Sí, señor Otero. Gracias, alcalde. Sí que vamos a votar a favor en este punto, como non pode ser de outra maneira, a proposta desta alcaldía para a adquisición da finca de Morelos. O que si non estamos de acordo, vale, para que vaya por diante, o que si non estamos de acordo é o sistema. Este partido, neste caso, a nivel Galicia, temos outra maneira de ver a vivenda e esta rompe un pouquiño os esquemas. Despois falaremos da nova incorporación que nos pasaron antes, que si nos parece un pouquiño mellor, pero este é a de 2,9 millóns, que valen as 24, creo que recordar, vivendas. Este non é o sistema que necesita este país no medio de urbanizacións para extra ricos. Vale, gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Otero. O noso grupo quere deixar ben claro de inicio que estamos totalmente a favor da promoción da vivenda pública no noso Concello. Sanxenxo ten un problema de vivenda e calquer iniciativa que vaya nesa dirección nos vamos a apoiala. Pero dito isto, temos que ser responsables tamén coa xestión do patrimonio municipal. Neste caso estamos ante a cesión gratuita de unha parcela. Claro, o Concello non ten ningunha retroactividade sobre o tema, porque a normativa permite que o Concello... Pode falar un poquinho máis alto, que non lle estou... Sí, vale. A ver, intentarei, non? Xa sabe que teño a voz moi baixa. No, perdón. Pero aquí nos temos unha dúbida, non sei se é verdade ou non, me gustaría que aclararan. Esta parte está afectada algo por patrimonio? Está afectada por patrimonio? Sí. No, está o ámbito todo, pertén os infraferrosos, o que están construindo ali non ten problema ningún. O que están construindo non ten problema. Sí. Bueno, non sei, o Concello ten garantía de que esta vivenda van a cumprir estrictamente coa súa función social. Sábese algo do importe que pode, a evaluación que hai destas vivendas? Sábese algo? No, pero é que, vamos a ver, non sei se eu creo que Paz, non
No, porque o tema de... está facendo unhas preguntas aí moi técnicas, vamos a ver. O Concello entregalle un Porque terreno... temos dúbidas por eso. Pero é moi fácil. O Concello entregalle un terreno que recibeu por esa urbanización á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten eu non sei ahora mesmo como está o tema de vivenda, ten un sistema, como que dicía o señor Fernández, para todo Galicia, aí fanse 24, 25 vivendas as que salgan. Ahora está en concurso eso, de proxecto e obra, creo. Entonces, esas vivendas entreganselle a veciños de Sanxenxo. Se non houbera ningún veciño que quixera ir das vivendas, empeza a correrse, digamos, para outros municipios. Pero, en principio, eu creo que sí, porque hai unha demanda importante aquí. Entón, nos entregamos o terreno para hacer vivenda pública. Claro que non recibimos nada, reciben os veciños, que xa é importante para nós, damoslle gratuitamente o terreno, urbanizado e todo. E a Xunta fai as vivendas, e o valor das vivendas é o que está publicado na páxina da Xunta, non sei canto é agora mesmo, non sei se me explico. É na máis, é para veciños. Cousa distinta é o de Rocafort, por exemplo, se queren explicar. Non, pero nós entregamos o terreno á Xunta de Galicia. A Xunta ten que facer vivenda pública, van ser sempre de por vida vivenda pública. Se algún día non nos ten que revertir ao Concello eso. Vale, o sea, que non... É como cando unha persona dona un solar para facer un colexo e o día de mañán ese colexo sacouse dai, ese terreno ten que volver aos propietarios ou pagarlle porque era para un colexo, non era para facer depois outra cousa, non sei se me explico. Eu creo que é un tema sencillo, non ten ninguna... Outra cousa é un modelo, como dice Otavio, que fai a Xunta, etc. Me explico? E no caso de Rocafort son en régimen de aluguer. Por qué? Porque así máis veciños, porque para xóvenes menores. Estas son para calquer persoa de calquer idade. As de Noalla, as de Sanxenxo, son en aluguer e son para xóvenes menores de 36 anos. Nos tiñamos tamén a preocupación esa de que tiñamos entendido que estaba afectado un pouco por patrimonio, entonces esta parcela... Pero eso é a construcción da cousa, seguramente terán que volver a pedir os infais, eso non ten problema ningún, polo pazo que hai ali, eso non ten ningún problema. Bueno, vale, de acordo. No, que va, non hai ningún problema. De acordo, gracias. Para ter dicir algo que non ten... A vivenda pública, punto. Eu creo. Queres falar algo máis ou non? Non. Se adxudica a Xunta... Adxudica a Xunta, entregas a Xunta... Dixo que era presente Sanxenxo, pode ser Sanxenxo? No, deso nada. Ten que, home, oíste, ojalá, ojalá non fora para ningún veciño de Sanxenxo, sabes por qué? Porque significaría que todos eran ricos, e non podían acceder á vivienda, ojalá, desgraciadamente non é así. Ai, sí, a ver, Octavio. Gracias. Eu quedome coas palabras, isto sí que me gusta, isto sí que nos gusta desde este grupo. Sempre vivenda pública, sí, señor. Isto costounos tempo, pero bueno, dixo, sempre vivenda pública, sí. É o noso modelo, Xunta, non nos gusta este sistema, non é a palabra sistema, o que non nos gusta é estas cantidades. Aquí pasou algo raro, que xa se sabrá no seu momento, xa seguiremos traballando en eso, pero os 2,9 millóns, é dicir, eses 2,9 millóns en Santiago fanse o doble viviendas, eses 2,9 millóns fanse un poquinho de vivienda máis en Pontevedra, é dicir, aquí hai algo que non nos coincadra. No, perdón, déxeme acabar, por favor. O que agora sí a vivenda pública, sí, sempre o mesmo propietario, sempre o propietario para evitar especulacións, para evitar, é dicir, de por vida incluso. Aquí sabemos que a cuantía desta xente que vai a comprar aquí non é a mesma cuantía que vai a comprar no informe que temos en Villalonga, non? No novo proxecto este que temos en Villalonga. Exactamente, non ten nada que ver. Ahora, os 2,9 millóns estamos falando de Pontevedra ou da capital do país, en Compostela, que se fagan casi o doble de vivendas, a min chócame. Pero eu explico eso, claro, eu entendo que choque, pero eu explico eso. Octavio, que está dicindo é como 25 vivendas van a salir a 117.000 euros de repercusión de vivenda. Porque esas vivendas de aí, seguramente, como é unha parcela grande, ao mellor fan, digamos, adosados individuales, que é moita máis cara a construcción. Cando tú fas en altura de baixo 4, baixo 5 ou baixo 3, a construcción é moito máis barata. Non sei se me explico. O sea, en Santiago non se fan bloques de adosados, fanse baixo, 4 alturas, 5, que sea, até que están ali para ver. Aquí non, en Noalla non vai ser así. Vale, entón, en Noalla non se vai facer un bloque de 4 alturas, e seguramente eso é un concurso de proxecto e obra, porque unha das cousas que exigeu a Xunta aí foi que fora cunha construcción modular, cunha construcción, como se dice, agora non me sale a palabra,
Exactamente, entonces eso é moito máis caro, creo que un metro está máis ou menos sobre 1.700 euros, cando na vivenda normal están a 1.250 ou así, me explico, entonces é, bueno, pero ali tamén é un entorno tal, o sea, é outro tipo de vivenda. Pero vai ser o mesmo veciño, non ten opción os veciños que ten que cumprir os requisitos, pero que non é iso. O problema de ser máis caro o tema é por o tipo de vivenda que é. Oye, non estamos contentos de que sexa así. Efectivamente, en Vilalonga a cousa vai ser distinta, porque serán, eso teno que estudiar, pero vale. O sea, que eso non teria que ser un problema. Bien, cerramos o punto aquí, entonces. Paz, queres dicir alguma cousa? Nada. Pois vamos á votación do punto número 6. Que é a proposta de alcaldía de cesión gratuita da parcela municipal da Sociedade Pública de Vivenda Bipugal, situada no sector do solo urbanizado número 12, ali en Mourelos, no Haya. Vamos á votación. Vamos. Bien, aí equivocastes. Bueno, a ver, queda aprobado con 14 votos a favor e unha abstención. Moitas gracias. Pasamos, pois foi un despiste, non? Pasamos ao punto número 7, proposta da Alcaldía de adhesión do Concello de Sanxenxo ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia aos sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso. Na comisión correspondente, co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes, se dictaminou formalmente a seguinte proposta de acordo. O Pleno do Concello acorda a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos sólidos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso e aos seus anexos, recibido o 5 de fevereiro de 2026 e registrada a entrada con número 2026 ERC 862, que consta de 18 cláusulas e anexos dun OEC6, aceptando as estipulacións nel contidas e facultando ao seu alcalde Telmo Martín González para a formalización da adhesión conforme modelo de solicitud de adhesión que a continuación se transcribe que figurará no escrito que tuvo entrada no registro municipal do 5 de fevereiro de 2026, facendo constar no mesmo que o Concello de Sanxenxo opta pola modalidade C SRAP Financia, ademais de que o Concello destinará ao recuperador ou reciclador o que se entregará o material recollido comprometéndose a comunicar de bendita asignación ao SRAP e a continuación figura o modelo que se aproba. Moi ben, moitas gracias, secretario. Explicas? Sí, Paz. A adhesión do Concello de Sanxenxo ao novo convenio con Ecoembes 2026-2030 permite seguir xestionando, como decía o secretario, a recollida e reciclaxe de envases lixeiros e papel e cartón, conforme sempre a normativa vixente, garantindo o financiamento por ambas partes e de todos os produtos. O Concello mantería a modalidade actual, a modalidade C. O Concello xestiona e Ecoembes financia, sen cambios relevantes na operativa diaria, pero con maiores compensacións económicas, máis control do sistema e reforzo das campañas ambientais. Ademais, a adhesión dá unha seguridade xurídica, estabilidade económica e mellora ambiental, facilitando o cumprimento de obxectivos de reciclaxe. Como saben, é un convenio reiterado e que nos compartimos totalmente. Moi ben, moitas gracias. Sí, señor Fernández. Gracias, Paz. Gracias, alcalde. Estamos totalmente, vamos a votar a favor. O que non nos gusta é como os rapazos pequenos o peixa, non nos gusta Ecoembes tampouco. Pero, bueno, vamos a votar a favor. Ahora, dixo ben Paz, é dicir, seguir desde o cole, que é o que falábamos antes sobre o tema do lixo, desde o cole, desde arriba, isto só simplemente é educación. Educación. E tamén nos gustaría, que eu creo que temos a capacidade suficiente para ir tomando estas cousiñas cos BRICS e todo eso, fomentarlo tanto na embaixada en recibo como a premios. O señor alcalde que estuvo en Frankfurt, a día de hoxe en Frankfurt, por cada lata plástico e tal que hai a maquinita de turno que todos vemos, xa empezamos a ver nos aeropuertos e nas cidades grandes, temos un apremio sobre eso. E o Concello de Sanxenxo, como Concello Turístico de Excelencia, poderíamos empezar tamén tendo un detalliño por aí. É unha idea que nos surxe así de vez en cuando. Vale. Gracias, Paz. Moitas gracias, sí, señor Otero.
Gracias. Bueno, nos entendemos que este é un convenio necesario, ben marcado pola normativa, e, ademais, se non entráramos nel, non íbamos a cobrar. Por lo tanto, está claro que vamos a votar a favor, non? Pero eso non significa que non teñamos algunhas dúbidas. Este convenio, realmente, sábese o importe que vai a repercutir para o Concello? Que vai a pasar con eso? De verdad se vai a invertir en información para a xente, para a veciñanza, en favorecer o reciclaxe, vai a baixar o lixo, vai a mellorar o servicio. Esperemos que eso valga para todo isto, que se informa a xente, que se trate cada día de reciclar, e que de alguna forma se lle faga a xente que recicle teña algunha repercusión, algún valor que incida a que podamos reciclar. Eso é un pouco o que dicimos. E tamén queremos, falase no convenio, falase moito de control e seguimento desto. Nos queremos saber, que información se lle vai a dar aquí en Sanxenxo a veciñanza, porque como se fala tanto de control e seguimento, pois queremos saber un pouco a ver que información se lle vai a dar a veciñanza. E xa digo, a ver se isto de verdad vale para que reciclemos ben, bueno, pois teñamos medios para poder reciclar e informemos a xente. Como dixen antes, vamos a votar a favor. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Listo, non? Paz. Nada. Listo, vamos á votación. Queres dicir algo máis? Falaba o señor Otero de canto repercute económicamente no Concello. Non teño a cifra xusta, pero vamos, sobre 120.000 euros, máis ou menos. Despois, en canto o que vostede decía de ese control e seguimento, yo decía no anuncio fai un rato, na operativa diaria, onde se vai mellorar todo ese tipo de controles diarias e incrementando as campañas publicitarias tan necesarias, como ben decía o compañeiro do BNG. Entonces, vamos a ver como vai discurrindo despois de todas estas premisas. Moi ben. Moitas gracias. Vamos á votación, entonces. Queda aprobado por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 8, que Soner Sorolla, proposición da Alcaldía de denegación da bonificación do vicio pola construción dunha instalación para almacenamento de enerxía mediante baterías en planta baixa e unha liña de media tensión soterrada na rúa número 35 da parcela 61 do Parque Empresarial de Nantes. Na Comisión de Asuntos Económicos, co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes grupos políticos, se determinou formalmente a proposta da Alcaldía de denegarlle a Soner Sorolla SLU a bonificación solicitada en base ao informe de tesorería fiscalizado por intervención, no que se indica que non se aprecia razón para que a obra sea declarada polo Concello de especial interés ou utilidade pública, pois non concurren as circunstancias que se reflicten no artigo 8.1 da Ordenanza Sociais, Culturais ou Histórico-Artísticas. Estamos diante dunha actividade económica dunha empresa privada sin máis. En cuanto a bonificación por fomento de emprego, presentaron os contratos laborais dos traballadores co que a bonificación nestes supostos de un 50%. Segundo a ordenanza, creación de ata 10 postos de traballo. Porén, un dos contratos indefinidos o do seu administrativo é a tempo parcial 20 horas de zona laboral, por o que non computa para obter esta subvención, pois a ordenanza establece que os contratos deben asinarse pola totalidade da jornada laboral. E outro contrato indefinido técnico de mantenimento eléctrico si a tempo completo, pero non se acredita que o labor realizado sea exclusivo para a instalación de Sanxenxo, que atópase sen personal presencial en dita instalación. Por todo eso, non se dio ese informe e despois se propón a denegación. Vamos á votación, non? Sí, a ver. Queres dicir algo? A ver. A ver, espera, non sei. No, acaba de explicarlo perfectamente o secretario. Estamos diante dunha actividade económica dunha empresa privada sen máis
que presenta pois todos os contratos para acceder a este 50% de bonificación e non cumple con elo. Entonces, pois non podemos tratala como unha empresa que ten dereito a concorrer a fomento, as circunstancias que ten que cumplir, perdón, para fomento do emprego. Simplemente era eso. Nada. Era volver a... Vale, gracias. Señor Octavio. Señor Fernando, perdón. Gracias, Paz. Como non pode ser de outra maneira, vamos a votar a favor, porque a lei, tanto a lei como os expedientes e os informes do Concello están a favor de isto. É dicir, bueno, a favor me refiro de non axudicarlle os descuentos que lle correspondan. Ainda corramos o riesgo de que deveñan a por nós por temas ambientais tan cumprido, pero bueno, non. Chámese Octavio González a empresa ou chámese 8 apellidos compuestos madrileños, a lei é para todos. Gracias. Moitas gracias. Señor Otero. Sí, nos indudablemente vamos a votar a favor porque entendemos que as bonificacións fiscales non se poden convertir nunha plata automática, teñen que cumprir os requisitos como marca a ordenanza, e aquí está claro que ao menos un deles non cumple, que é o tema do persoal. Pódenos atacar por a parte esa de medio ambiente, pero creo que tamén o Concello está claro que pode dicir que esta non é unha empresa de interés municipal, é o que marca a ordenanza. Por lo tanto, nos estamos de acordo, vamos a votar a favor. Gracias. Vamos a votación. Moi ben, vamos a votación. Entonces, ahora van los dos controles. Solo hay dos. Moi ben, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos á actividade de control do Pleno. Punto número 9. Posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 13 de marzo de 2026, comunicando a remisión ao Ministerio de Facenda por medios telemáticos do Plan Orzamentario a medio prazo. Punto número 10. Posta en coñecemento da Corporación das resolucións da Alcaldía editadas dentro do 19 de xaneiro de 2026 ao 3 de febreiro de 2026. Bien, e agora mocións. A ver, hai varias mocións. Qual é a primeira? Por orden de presentación. No, tranquilo. A ver, qual é a primeira? A primeira era presentada por o BNG sobre as medidas urgentes para a medición e control da exposición ao Garredón no Centro Cultural Emilio Pardo Bazán e a habilitación dun espacio público de Lecer Paxunto e Sesontra. A primeira é de Pardo Bazán. Sale a estrella? Sí. Pero pasa de frente ao... Ela, é ti? Veña, por nada. Cando queira, señor Otero, pida a palabra, aí está. Vale, un poquinho longa, sei que leron todos ustedes, pero bueno, vou intentar apurar un pouquiño. Temos uns mapas aí añadidos para que vexan, bueno, porque, como xa sabedes, os problemas que temos con isto, non? Co radón. Vamos a ver, sobre a adopción de medidas urxentes para a medición e control de exposición ao gas de radón no Centro Cultural Emilia Pardo Bazán, como ben decía o secretario. Exposición de motivos. A situación de Emilia Pardo Bazán. Emilia Pardo Bazán é unha infraestructura municipal clave para a vida social e cultural de Sanxenxo. Alberga o auditorio municipal, sala de exposicións, a sede da Escola de Música e outras actividades socioculturais. Centro de veciños, incluindo unha gran cantidade de nenos e nenas de curta idade, así como traballadores municipais, nomeadamente o profesorado da Escola de Música, pasan numerosas horas cada semana nas instalacións deste edificio. O edificio consta de planta baixa, 2 plantas e soto. En este soto é onde se atopan diversas aulas de Escola de Música, incluindo unha aula de grandes dimensións utilizada para clases de música e movimento, dirixida máis aos cativos, non? Ensaios de conxunto musical, infantil e outras actividades formativas. Estas aulas de soto caracterízanse por ser espazos baixo terra, sen fiestras e, por tanto, sin posibilidade de ventilación natural. O problema, a ausencia de ventilación nunha zona de alto risco. O edificio foi obxecto dunha recente reforma
destinada a mellorar a súa eficacia enerxética, que incluíu a instalación de sistemas de ventilación. Non obstante, segundo as informacións directas dos propios traballadores e usuarios, os sistemas de ventilación e aire acondicionado das aulas do Soto non se acenden nunca ou de forma totalmente testemunhal. Isto crea unha situación de facto que nas aulas subterráneas, sen ventilación natural, permanecen sen renovación de aire durante longos períodos, acumulando os elementos presentes no subsolo. Aquí é onde radica o problema fundamental. Sanxenxo é unha comarca da ría de Pontevedra, en xeral está catalogada polo Consello de Seguridade Nuclear e diversos estudos xeolóxicos como o mapa potencial de radón que podemos ver aquí abaixo, poden ver ustedes aí abaixo, como unha das zonas de máis alta concentración de radón na Galiza e do Estado español, debido á naturaleza granítica do noso solo. O garradón é un gas radioactivo de orixe natural, incoloro e inodoro, e que emana do chan e tende a acumularse en espazos pechados e pouco ventilados, especialmente en plantas baixas e sotos. O risco para a sanidade pública. A Organización Mundial da Saúde califica o gas radón como un axente canceríxeno de grado 1, o nivel máis alto de evidencia. A OMS estima que o radón é a segunda causa máis importante de cancro de pulmón no mundo, só por detrás do tabaco, é a primeira causa en persoas que nunca fumaron. A exposición prolongada a altas concentracións de radón incrementan exponencialmente o risco de desenvolver esta enfermidade. A gravidade da situación no Emilia Pardo Bazán vese multiplicada por 2 factores. O primeiro, a poboación exposta. Estamos a falar de nenos e nenas en idades temperás, cuxos organismos son máis vulnerables, e os traballadores municipais, por suposto, que pasan ali a súa xornada laboral durante anos. E segundo, a falta de control. Este grupo municipal ten constancia de que non se están a realizar medicións rutinarias de radón en ningunha aula do edificio, nin existe un protocolo de ventilación activa para mitigar este risco. As obrigas legais do Concello, pois esta inacción contravén a legislación vixente en materia de protección de saúde. Vou dar varias directivas e decretos a nivel informativo. Vale, pois o Euroton, esta directiva europea, establece normas de seguridade básicas para a protección contra os perigos derivados da exposición a radiacións ionizantes, incluindo especificamente o radón en lugares de traballo e edificios públicos. Un Real Decreto do 22 transpón a Directiva Europea e aproba o Regulamento sobre Protección de Saúde contra os riscos derivados da exposición a radiacións ionizantes. Este regulamento é claro, establece un nivel de referencia de 300 becquerios, esta é a medida que fan por metros cúbicos, de medida anual para lugares de traballo. Obriga aos titulares dos lugares de traballo, neste caso o Concello de Sanxenxo, situado en zonas de actuación prioritaria, a realizar medicións. Obriga a tomar medidas correctoras se se supera dito nivel. E despois temos o Código Ético de Edificación, que no seu documento básico, protección frente á exposición ao radón, exixe solucións técnicas en edificios novos e intervencións importantes en edificios existentes, como a reforma acometida para limitar a concentración de dito radón nas zonas de risco. O Concello de Sanxenxo, como titular do edificio, empregador de profesorado e garante de seguridade dos usuarios, moitos deles menores, ten a obriga legal e moral de actuar. A existencia de sistemas de ventilación que non se utilizan non é un eximente, senón un agravante de falta de dilixencia. Por tanto, o exposto o Grupo Municipal somete a consideración do Pleno a adopción das seguintes medidas. Acordo. Primeiro, instar ao Goberno Municipal, a este Goberno Municipal, a contratar de xeito inmediato e urxente a realización dun estudo completo de medición de concentración de gas radón por parte dunha entidade homologada e acreditada en todas as aulas e espazos de traballo situados no soto do edificio Emilia Pardo Bazán. Segundo, que os resultados de ditas medicións se trasladen con total transparencia tanto aos representantes legais dos traballadores municipais como ás familias dos usuarios da Escola de Música Municipal. E tres, no caso de que as medicións superen o nivel
de referencia destes 300 becus por metro cúbico establecido no Real Decreto do 22, instar ao Goberno Municipal a acometer de forma inmediata as medidas correctoras necesarias, instalación e mellora de sistemas de ventilación forzada, barreiras de protección, sellado de fendas para reducir a concentración a niveis seguros. 4. Establecer, independentemente dos resultados, un protocolo de ventilación diaria programada e automática para as aulas do Soto de Emilia Pardo Bazán, que asegure a correcta renovación do aire e cuxo funcionamento non depende da acción discrecional dos usuarios ou traballadores sobre os controis da climatización. E quinto, implantar un plan municipal de medicións rutineiras de Garradón nos mesmos edificios municipais de uso público, especialmente aqueles con sotos ou plantas baixas de uso intensivo e escasa ventilación natural para garantir o cumprimento da legalidade e a protección de saúde de todos os veciños. Isto pode ir un pouquiño para o resto dos edificios municipais que podemos ter estén afectados. Defendo a... Porque hai que defender, justificar a ausencia. Perdón, defendo. Defendo a moción, unha pola... Justificar a urgencia. Perdón, justifica a urgencia porque é unha cousiña que xa tiñamos a haber feito, sobre todo desde as últimas reparacións que lle fixeron ao complexo, adiante con eso si podemos tomar medidas, que hai axentes e hai aparatos suficientes para que a poboación e os nenos estén tranquilos. Muy ben. Vamos a votación da urxencia, por favor. Vale. Vale, por unanimidade. Listo. Defende agora a moción. Sei o costo, sí que non traemos o precio do costo, pero creo que non sería moi descabellado facer isto en estas instalacións e máis estando xogando coas vidas de nenos e traballadoras que, por suposto, botan a súa xornada laboral aí durante moitos anos e, sobre todo, en este soto de Emilia Pardo Bazán. Moitas gracias. Señor Viñas. Está, ahora. Bien, nós en este punto, sin duda, non vamos a votar en contra, para nada. O único que pedimos é que, bueno, nese estudio, aparte creo que dixo o compañeiro do bloque, aparte do Emilio Pardo Bazán, pois noutros entes públicos, pois tamén se fai ese estudio, pois se faga. Nada máis. Ya está. Vale. Pues moitas gracias. Sí, señora Lago. Señor González, e tamén isto que lle vou dicir con cariño, aprecio. Eu entendo perfectamente que lle poida preocupar o do Garradón no Emilia Pardo Bazán. O que non vou a compartir con vostede é que xere alarma a través da prensa. Primeiro de nada, eu creo que isto había que tratarlo de outra maneira. De feito, pareceme algo de verdade irresponsable, non? Tratar un tema así desta maneira. Pero, bueno, tratar un tema así desta maneira, vale? Vamos a ir ao soto do Emilia Pardo Bazán, non? O soto do Emilia Pardo Bazán, eu digolles que é unha zona ventilada. E que eu digo ventilada, digo porque durante moitos anos, cando estábamos programando algún tipo de actividade no auditorio, preparando, aínda coas portas pechadas, había corrente entre detrás do escenario, toda a zona de vestuarios e o longo do soto. A maiores temos unha sala de exposicións aí que pode supoñer máis dun 60% da superficie do soto, que ten dúas portas acristaladas que se abren non só para o uso das salas, senón para a limpeza cada día. E a maiores, agora, contamos con un sistema de renovación de aire e ventilación mecánica moderno, que o que fai é impedir esa acumulación de gas radón. E ten razón, foi precisamente esa reforma a que fixo que podemos contar con este sistema de ventilación e impulsión de aire independente, que son 4 máquinas repartidas por todo o edificio e que se encenden todos os días.
Vostedes creen que unha reforma de 2 millóns de euros sería aprobada por Europa se non cumplira coas cuestións de ventilación, climatización e aforo enerxético? De verdade cree que a estas alturas teríamos unha obra que non contemplase estas cuestións? Saben que non. Pois digo que é un tema que había que tratar de outra maneira e, lamentablemente, deixou xerar alarma e eu creo que non estamos en posición de seguir xerando alarma apoiando esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Lao. Sí, señor. Nada, gracias Paz, gracias alcalde. Para nada creamos alarma, non solo nos remitimos a trasladar un caso que estamos nunha sitio, pola súa orografía, estamos nun sitio especial, estamos falando dun sótano, estamos falando de que eses millóns de euros que vale a renovación non ten por que ir de lado de non facer unha non sei, pois unha prospección, facer algo por eso. Agora, que quede clariño que non creamos alarma, non se xoga coas vidas, menos con eso. Se nombramos a palabra cáncer é porque este gas, este gas en sí é moi perxudicial e a mesma OMS o dice, pero para nada demos datos, nin falamos de nenos. Que pasa? Se comparamos ou metemos na mesma frase unha enfermedade moi preocupante como esta e nenos, eu creo que non é xerar alarma, é só informar a xente. Vale, gracias. Vamos a votación logo, non? Quere unha cousa máis, señor Viñas? Nada. Vale, pois vamos a pasar a votación logo. Concurso. Moitas gracias, queda rechazada con 10 votos en contra e 5 a favor. Pasamos á seguinte moción. Es la moción del BNG sobre la habilitación de un espacio público de lecer para a xuventude. Ten a palabra tamén, non? Señor Prado. Espera un momento. Pido outra vez, a favor. Aí está. Gracias, agora sí, non? Vale, primeiro de todo, gustaría meter unhas pequenas palabras para o señor Vilar, que lle teño un aprecio especial a él. Elle de sexo doulle a noraboa por aceptar este cargo tendo en conta a súa situación laboral actual. E, bueno, benvido de novo a que foi a túa casa xa, aquí, vale. Desexo todo o mellor porque os seus acertos serán vos para o Concello e os erros serán perxudiciais. Entón, traemos agora aquí unha moción para a habilitación dun espazo público de lecer para a xuventude. Vou intentar resumir un poquinho máis, é curta. Pois a xuventude de Sanxenxo representa un elemento clave para o desenvolvemento presente e futuro do noso Concello, porén na actualidade existe unha carencia evidente de espazos públicos destinados ao lecer juvenil, ben dotados e que permitan o encontro, a convivencia e a socialización en condicións accesibles, seguras e non condicionadas estritamente ao consumo. O modelo de ocio predominante, especialmente en zonas como a nosa, Sanxenxo, está fortemente vinculado á hostalaría, o que provoca que moitas das relacións sociais da mocidade se desenvolvan en bares ou establecementos privados. Esta realidade limita as opcións de ocio para unha parte importante da xuventude e non sempre favorece hábitos saudables nin dinámicas inclusivas. Resulta necesario, polo tanto, promover alternativas de lecer público que ofrezan á mocidade espazos propios onde compartir o seu tempo libre sen dependencia do consumo, favorecendo así unha socialización máis diversa, igualitaria e enriquecedora. Experiencias noutras localidades demostran que a habilitación de espazos con xogos de mesa, futbolín, billares, salas de proxección audiovisual e zonas de encontro informal contribúen positivamente á cohesión social, á prevención de condutas de risco e á dinamización da vida comunitaria. Así mesmo, nun concello cunha estrutura parroquial como Sanxenxo resulta fundamental garantir que este tipo de equipamentos sexan accesibles para o conxunto de toda a mocidade, facilitando o seu acceso tamén dende as distintas parroquias mediante unha localización axeitada e, de ser preciso, a mellora das opcións de transporte. Por todo isto, o noso grupo
solicitamos ao Pleno que adopte os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a estudar a viabilidade da creación e habilitación dun espazo público designado especificamente á xuventude no Concello de Sanxenxo que funcione como punto de encontro e lecer alternativo. Que dito espazo conte, entre outros recursos, con salas de xogo de mesa, futbolíns, mesas de billar ou outro tipo de xogos colectivos, salas de cine para proxección audiovisual, zonas de descanso e socialización, en todos os casos, garantindo condicións adecuadas de accesibilidade, seguridade e mantemento, e que se priorice unha localización céntrica de fácil acceso para toda a veciñanza e toda a xuventude co obxectivo de facilitar o uso deste espazo por parte da maioría da mocidade do Concello, que tendo en conta a dispersión territorial do municipio se adopte medidas para facilitar o acceso da mocidade das distintas parroquias a este espazo estudando posibles melloras no transporte público ou alternativas de mobilidade e que o proxecto se desenvolva contando coa participación activa da xuventude de Sanxenxo promovendo procesos participativos que permitan adaptar o espazo ás súas necesidades e intereses reais. Gracias, señor Prado. Anuncia, se justifica a urxencia, sí. Creo que agora é o momento de plantexar esta moción porque estáse recondicionando e rehabilitando diversos espazos como o edificio de usos múltiples en Porto Novo ou de Vilalonga, onde era o Cole do Cruceiro, e creo que antes de que veña o verán, e antes de que veña o inverno, que é cando chove, a mellor fai falta máis unha sala se dote este espazo público. Moi ben, moitas gracias. Vamos a pasar á votación da urxencia, vale? Vamos a ver. Queda aprobada por unanimidade. Defende ahora a moción. Pois o exposto, que creo que é necesaria unha sala habilitada especificamente para este uso, aínda existindo outros espazos no Concello. Creo que queda claro que non constan das salas de xogo nin de outros medios como unha sala de cine ou incluso de compartimentos para facer traballos grupais ou para que se reúna a xuventude. Tendo en conta especialmente que o uso dos móviles, agora mesmo creo que sería votar para dicir cousas que non sabemos, pero seguramente a longo prazo verase o perxudicial que é o uso dos móviles en canto a socialización na xuventude, tamén para nós, que tamén os usamos habitualmente, e penso que esta moción ven un pouco a intentar solventar esa problemática que existe. Moi ben, moitas gracias. Sí, señor Viñas, señor Viñas. Me alegro estas cousas porque se voa un pouquiño a historia, que non é tan lonxana, o Partido Socialista xa presentou, está nas súas perotecas, xa no 2011 presentou un centro de ocio, claramente que se fixera en este Concello, onde recollía nese centro de ocio, se fai falta, están vídeos por aí, pois se collía toda esa cousa onde a xuventud, incluso todas as persoas, puderan, digamos, estar como cines, como salas de billar, como salas de pádel, como incluso de bolas, de xogo de bolas, todo iso estaba recollido. Por iso nos alegramos que veña un rapaz xoven, neste caso, pois a falar dunha problemática que é a xuventude. Pero nós, de alguna forma, como socialistas, queremos que sean os xóvenes, e non xóvenes, incluso porque tamén podíamos ir ao cine, podíamos ir a moitas cousas. Eu, aunque de eso teño 70 anos, tamén iba, pero ata xogo de bolas tamén iba, sin problema ningún. Vamos a votar a favor desa cousa. Están. Sí, no, o que pasa é que me choca porque Adrián, claro, está votando, facendo tal, porque Adrián é unha boa peza política, por decir, con bo sentido, podían caixar en calquera, con nós tamén ten moito futuro, entón, no, tranquilo, vamos, Octavio, que non che vamos a tapar, é verdade, é verdade, Prado, sí, Prado, e Viñas, aí votou, está ben, sí, señora. Teño un lío co de González Prado. Prado, non eres Prado? É González. Pero aquí... Sí, pero... Aquí sale ao revés, non? saludo a nai. É que somos dos González e quere Prado. No, lín un balantes porque creo que me saleu aquí a mí mal, vale, na cousa vexo pola pantalla, entonces perdona, eres González Prado, non Prado. González, mellor que
É que a Mar González foi caixa comigo, que tamén son González, tamén paga un ramiña nea, cada vez que te nombra ti, acordame de miña nea, ben moi ben. Bueno, eu vou aproveitar tamén, porque non o fixen, e ademais darlle a benvida ao noso compañeiro, a Óscar Vilar, que xa estivo aquí, que te desexamos unha boa etapa, e eso, que benvido. Señor González Prado, a verdade que me gusta ver así unha persona nova, con estas ganas de traer cuestións que buscar, que cousas non está facendo este Concello, e traeras aquí. Se vamos a súa moción, pide un local de lecer para a xuventude. Vostede acaba de expoñer perfectamente con mesas de billar, xogos de mesa, etc. Eu non son nova, ou non vou aquí vostede, pero dá impresión que estamos anclados no século XX, e no século XXI, onde a mocidade se volveu digital. Decía vostede un perigo os móviles, pero, dende logo, é algo que está aí. Eu voulle dar unha información, non? No Concello contamos con 42 equipamentos públicos. Somos o Concello que máis equipamentos públicos ten por habitante. 42 repartidos entre infraestructuras e edificios sociais, culturais e deportivos e educativos. Deses 42, 27 teñen preferencia de uso para a mocidade. Voulle dicir cales son, e algúns nombrounos vostede. 3 bibliotecas, aula de estudio, 4 casas de cultura, local social de Gondar, Casa Priorato de Arra, Casa Don Fernando, usos múltiples de Porto Novo, Pazo Emilia Pardo Bazán, novo edificio sociocultural de Vilalonga, Pazo de Quintáns, a Telleira, 4 campos de fútbol, 3 pabellóns de deportes, a pista de skate, club de piragüismo, pistas deportivas nos Piñeiro, piscina municipal e próximamente o Pont Track. Estas 27 infraestructuras están repartidas polas 7 parroquias, o sea, accesibilidade total. Pero que a maiores, entre todas, temos a posibilidade de levar a cabo iniciativas deportivas, torneos, campeonatos, educativas e culturais, desde charlas, formación, concertos, proxeccións. Hai equipamentos en espacios, en algún dos edificios que lle comentara anteriormente. Para resumir, señor González, eu creo que o que vostede está pedindo en Sanxenxo, no seu Concello, témolo multiplicado por 10. Ademais de que todos os equipamentos públicos están a disposición de toda a mocidade, incluído este salón de plenos. Por lo tanto, non vamos a apoiar algo que xa se está facendo e con creces. Outra cousa é que a xuventude si teña que definir o que quere e como quere. Vale? Con iniciativas concretas, deportivas, culturais e sociais. Moitísimas gracias. Sí, a ver, en ningún momento dixen que non houvese nada para a xuventude, pero está mencionando sitios como bibliotecas, ao salón de plenos, que son, volvo a repetir, na moción especifico que é un espazo público destinado especificamente á xuventude e dotado de salas de xogos, futbolíns, billar, por exemplo, salas de cine, porque a cultura de cine aquí en Sanxenxo non está moi desenvolta, só aí hubo ano pasado un intento ao borde do verán que estivo bastante ben, pero fora deso non hai casi proxeccións de cine como era antes o cine ao aire libre. Eu aquí estamos falando no meu grupo dun espazo especificamente para a xuventude de lecer. Non son bibliotecas, non son aulas de estudo, non é unha casa social, porque as casas sociais que hai aquí, como dixo de Gondar, creo que non hai nin futbolíns, nin xogos de mesa, nin zonas para proxección. Entonces, o fin desta moción non está cumplido agora mesmo. É dicir, pedironos hoxe ao principio do pleno, no punto 4 de residuos, que hai que remar a favor de Sanxenxo, acaban de romper o mesmo o pacto, xa non queren remar a favor de Sanxenxo. A moción do bloque sempre en contra, como fan sempre. E volvo a repetir, e xa pasou, non quero que se acorde a señora Paz Lago, pero ali vou contar unha anécdota que no 2015-2016, ainda non estaba eu con este grupo, ni moito menos, exiximoslle, cando vostede era ali concelleira, a creación dunha aula de estudo. Incluso acudimos ao Diario de Pontevedra e a Voz de Galicia. E salimos ali uns compañeiros, máis eu ali. E todo o que nos encontramos foron reticencias, unha concepción un tanto mala da xuventude, como que non se podían deixar cousas en vigilancia porque iban a roubalas, desconfianza e negativas, ao fin e ao cabo. E ao final non se fixo unha aula de estudo, dicían que habían bibliotecas e chegaba, que non era necesaria esa aula de estudo.
Nesta nova legislatura chega unha nova concelleira que, aínda estando ausente gran parte do seu traballo, en 6 meses foi capaz de, despois de moitas mocións nosas e de votalas en contra, crear unha aula de estudo e non hubo ningún problema. En menos de un ano estaba a aula de estudo feita, da cal sacamos peito porque parte deso tamén foi nosa presión. 2 anos votou Vicente esa aula de estudo, non hubo ningún roubo, non hubo ningún problema, esas desconfianzas, reticencias iniciais que tiñan non se cumpriron. Agora está dicindo que xa hai demasiados espazos públicos, eu non digo que hai xa que construíron máis, pois, por exemplo, ao mellor unha das salas ou espazos que xa están construídos, pois habrá que dotalos do mobiliario que eu exixo aquí, que pode ser outro diferente, e todo o que nos leve a imaginación. Entonces, eu non digo que hai xa que construir un novo, nin facer un novo edificio, ni moito menos. Eu digo que hai que habilitar unha nova sala, e tamén lle deixo a vosa opinión de ver onde se pode facer. E nada máis. Señor Viñas, algo máis que dicir? Non, me manteñen no que hai. Se aclaráramos nós, o mellor, poderíamos facer en estudio ese centro de ocio que... Pero non, goberna usted. Vai facendo a rir. Sí, señora Lago. Vamos a ver, en canto a aula de estudio, eu doulle esa noraboa, en concreto a miña compañeira, pola creación da aula de estudio. Naquel momento a situación era distinta. E despois logrouse hacer aula de estudio. Perdón, pida a palabra outra vez, porque se pidan para favor, sí, perdón. Bueno, creo que se me escoitou. En canto a aula de estudio, eu doulle esa noraboa, en especial a miña compañeira, por poder levála a cabo. En canto a que vostede dice, eu sí creo que todas as actividades de iniciativa dedicada á mocidade se pode levar a cabo nos espacios cos que conta o Concello. Vale? Que non pode ser un espacio concreto, non teña dúda que calquer iniciativa que queiran facer e levar a cabo de calquer tipo de carácter social, educativo, deportivo, formativo, se pode levar a cabo dentro das instalacións que temos hoxe día e con colaboración das áreas correspondentes. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Lago. Sinceros, nada. Vale. Sí, claro. Señor Gonzalo. Pois perfectamente, entón, poden vostedes habilitar perfectamente estes medios que eu pido, porque eu creo que teñen agora mesmo, para min, e para nós, estou seguro, unha débeda coa xuventude despois de despedir a unha persoa que estaba facéndolle moi ben á xuventude en Portonovo. Eu creo que agora vostedes teñen unha débeda e deberían habilitar algo para que a xuventude poida desenvolverse correctamente e ter un espazo. Ninguén dice que hai que privalos de móvil, pero hai que darlle unha alternativa para que poidan socializar, sobre todo cando chove. Moi ben, moitas gracias, señora. Vamos a pasar á votación, entonces. A ver. Aí está, listo. Queda rechazada con 10 votos en contra e 5 a favor. E agora pasamos á seguinte moción. La primera del PSOE es la de defensa de la paz y de los derechos internacionales. Que na defensa, sí? Aí está. Moción que presenta o Grupo Municipal Socialista en defensa da paz e do dereito internacional. O Grupo Municipal Socialista do Concello de Sanxenxo, ao beiro do disposto no Regulamento de Organización, Funcionamiento e Réxime Xurídico das entidades locais, presenta esta moción en defensa da paz e do dereito internacional. O Grupo Municipal Socialista de Sanxenxo expresa a súa profunda preocupación pola escalada militar que se está a producir en Oriente Medio. Non se trata dunha preocupación abstrata nin afastada. Os conflitos armados teñen sempre un alto custe humano, social e económico. Falamos de vidas humanas, de cidades destruídas, de familias obrigadas a fuxir e dunha inestabilidade que xa está a ter consecuencias no conxunto do mundo. A historia recente demostrou que as guerras iniciadas fora do marco do dereito internacional e sen o respaldo da comunidade internacional non resolveron os conflitos, en moitos casos provocaron máis violencia, máis inseguridade e crisis humanitarias de gran magnitude. Hai pouco máis de 2 décadas vivímolo coa guerra de Irak, aquela intervención que se presentou como necesaria para garantir
Garantir a seguridade internacional acabou sendo, co paso do tempo, unha das decisións máis cuestionadas da política internacional recente. Europa e tamén España debe actuar con responsabilidade e aprender das leccións da historia, evitando repetir erros que tiveron consecuencias tan graves para a paz e para a seguridade global. Por iso, nun momento como este, compre dicilo con claridade. A guerra non pode ser a resposta. Galicia quere estar ao lado da paz, do diálogo e do dereito internacional, do lado dos principios recollidos nas Cartas das Nacións Unidas que durante décadas serviron de base para a convivencia entre países e povos. Galicia repudia o réxime de Irán, responsable da represión e da vulneración dos dereitos fundamentais da súa cidadanía, especialmente das mulleres. Pero, ao mesmo tempo, rexeita este conflito e defende que a única saída debe ser diplomática e política. Porque cando se rompe a legalidade internacional, quen máis sufre son sempre os mesmos, a poboación civil, porque, ademais do drama humano, os conflitos tamén traen consecuencias económicas que acaban chegando á vida diaria da xente, prezos da enerxía máis altos, incerteza económica e máis dificultades para moitas familias. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Socialista somete á consideración do Pleno do Concello de Sanxenxo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, defender que a única saída posible a este conflito debe ser diplomática e política, condenando calquera vulneración do dereito internacional e reafirmando o compromiso cos principios que sustentan a convivencia entre nacións, o respeto á Carta das Nacións Unidas e a resolución pacífica dos conflitos, bases da seguridade colectiva e da estabilidade mundial. Segundo, afirmar con claridade un principio que forma parte da conciencia democrática da nosa sociedade, non a guerra. Terceiro, expresar a solidaridade do pobo galego coas vítimas civís e con todas as persoas que están a sufrir as consecuencias da violencia. Cuarto, apoiar a posición do Goberno de España e os seus esforzos diplomáticos, así como os da comunidade internacional e da Unión Europea para lograr unha desescalada do conflito e abrir camiño de negociación. Quinto, dar traslado desta moción ao Goberno de España, a Xunta de Galicia e a Asociación Galega de Municipios e Provincias e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. Moi ben. Defenda agora a urxencia. Pois a urxencia está ben clara. A parte de todo o que mantín, vemos, por desgracia, nas televisións, cada día, o que está a sufrir a poboación, o que estamos a sufrir todos por culpa desta maldita guerra. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar entonces a urxencia. Moi ben, queda aprobada por unanimidade. Votamos, ou sea, defenda agora a moción. Pois me gustaría, como non, que todos os partidos políticos que estamos aquí representados, pois considero que debíamos de apoiar esta moción, que non vai en contra de nadie, senón, lógicamente, vai de apoio e de solidaridade coas vítimas que están sufrindo en Irán, que están sufrindo en Gaza, que están sufrindo en todas as partes do Oriente Medio e incluso ese conflito afecta a Europa e afectanos a todos en que aí nos sube a carestía de vida, nos sube, por desgracia, todo. Estamos a sufrir todos unha guerra que para min solamente ten dous culpables. Un culpable que é o señor Netanyahu e non vou a dicilo, pero si que o digo, porque eu son así, atopou un tonto útil, que é o presidente do imperio máis grande en este momento, é o tonto útil que Netanyahu, non vou a dicir a palabra porque sería moi fuerte, esa xente que goberna en Israel, pois de alguna forma quere apoderarse, facerse gran Israel, non que ese é o fanatismo que ten pois eses señores que mandan en Israel. E topou un tonto útil que, bueno, a ver onde nos conduce. Eu penso que nos vai a conducir a moi mal sitio, a moi mala. Me dá espiña polo que me informo, polo que leo, polo que trato de tal, de que nos vai a levar a moi mal camiño. E o tempo pollerá cada quen no seu sitio.
E por iso eu penso que en esta moción debíamos estar todos de acordo. Nada máis. Moitas gracias, señor. Que me hacen, sí? Señor Fernández. No, pero que lle dou aí. Dello outra vez. Gracias, agora está. Gracias, señor alcalde. Alégrome que os compañeros socialistas que nada máis entrar dixeron que se iban a dedicar á política local, agradecerlles que traian isto aquí, porque a política internacional ao final afecta no bolsillo a todos. Estámoslo pagando en gasolina, vámoslo a pagar en fertilizantes, vámoslo a pagar en compra por culpa destes sinvergüenzas. Gracias por traerlo aquí. O internacional tamén nos afecta. Ben, por supuesto vamos a votar a favor. Vai-me a sorprender, seguro, que o que teña que expoñer o Partido Popular aquí neste... Pouco podemos facer desde aquí, pero sí podemos poñer un gran area, que é denunciar, e isto sí que é alarma, señora Paz, isto sí que é alarma, 20.000 nenos mortos no medio de 70.000 que se teñen contabilizado en Palestina por culpa destes sionistas asesinos. En Irán máis do mismo, é dicir, o conflicto sabemos o que é, aquí non entra o burca das mulleres, nin aquí o que entra é o petróleo, de 2 ou 3 magnates, deste desequilibrado, que, por cierto, salía hoxe estes días nas noticias, que teñen un artículo na Constitución americana que incluso queren incapacitar pola cabeciña, que ben se ve, como diríamos aquí. Vamos a votar a favor desta moción. Agora, o petróleo, os cartos, está todo unido e vámoslo a pagar todos e todas. De momento, gracias. Moi ben, moitas gracias. Quer dicir algo máis, señor Viñas, ou que? Non. Ben, pois entonces, mire, vou explicar. Nós estaríamos encantados desde o Grupo Municipal de votar a favor dunha moción así. Non hai nadie nesta sala, nin das persoas que nos estén escoitando, que este a favor da guerra. Non estamos nadie a favor da guerra, vale? O que pasa é que ustedes están utilizando desde Madrid electoralmente, sobre todo o presidente Sánchez, como arma electoral, non como arma que lle preocupa a guerra. E polo nós xa lle dixen, estaríamos encantados dunha moción como dio Armando, pero ustedes non son verdadeiramente sinceros. O señor Sánchez está utilizando o tema da guerra en beneficio propio electoral. Non está pensando noutra cousa. Eu non vou entrar en máis debate do tema, comprende? Por lo tanto, nos vamos a votar en contra por iso que lle acabo de explicar, pero ningunha persona con dedos de frente está a favor de ningunha guerra. Me explico? Vale, moitas gracias. Quer dicir algo máis? Moitas gracias. Pois vamos á votación logo. Sí. A ver, non va... A ver, a moción é deles. Non, a moción é deles, perdón. A ver, eu vou dar a palabra un segundo para que digan algo tan, pero non é así. Vale, a ver, comente, señor González. Recórdelle que o ROCE non dice eso, se non temos o interventor... Non é o señor interventor, non lle corresponde nada tal, en que tal caso sería o señor secretario, pero é igual, xa ten a palabra usted. Non, igual non é. Non, que é igual, que non fa falta que lle pregunte ao secretario, que non é o interventor que ten dela. Non lle estou preguntando, estou me referindo... económicos, bueno. Bien. Quero decir... Vamos a ver, veña, siga. Siga, sí, por favor, sí. Espera. Vamos a ver. Isto ven de atrás, é dicir, o imperialismo este é o que ten. Isto estamos falando de genocidio. A parte do Irán, antes do Irán, vendrá ahora matar rapaces e soltar bombas onde hai embarazadas, nenos, hospitales, axudas humanitarias, ONGs, Media Luna Roja, Cruz Roja. Isto é un genocidio deste americano e deste sionista, porque dentro de Israel hai persoas boas, deste sionista, para os que non sepan un poquinho de historia. Estos son genocidas. Espero que paguen un día polo que fan. Ahora que me veña usted con Pedro Sánchez aquí, eso non sei cal, non sei que temos que facer para que voten algo a favor desta outra. Vou a contar outra cousiña. Cando invadiron Irak, estábamos máis ou menos a favor, porque había un tirano aí que invadira outro país, outra máis, é dicir, dereito internacional, onde está.
onde está o dereito internacional? É dicir, ten o Pedro Sánchez, non? Iso tamén o controla Pedro Sánchez. Ben, eu non vou defender o Pedro Sánchez, pero no ano 92-93, cando se invade Irak e respondemos, o fillo do seu amigo querido pistolero que está en Abu Dhabi foi famoso porque se paseaba en moto. Non, paseábase en moto, saleu na revista do Corazón. Paseándose en moto cando tiñamos alá e co apoio de todo o mundo tiñamos xente, pois ao mellor con peligro de perder a vida. Ben, agora volvemos ao mismo. Vámoslo a traer para aquí. A ver, céntrese... Non acabei, perdón, non acabei. Non acabei. Despois de eso, usted fala de Pedro Sánchez, eu falo de petróleo por alimentos. Non sei se sabe o que é. Mire, Vale, eso veo despois... Por favor, deixeme acabar. Non, pero deixo acabar, non centro usted no tema que está desviando un Isto, debate aquí. no, para falar do tema teño que poñelo en A contexto. moción é do PSOE, o PSOE non quixo falar, eu dixen ao PSOE, se quería volver a rematar, non quixo, eu cerrín o tema e diña para Mentre fala usted non podo calar eu. Non lle vou permitir que haga outro debate, usted faga o debate que tal, o sea, aclaro que quería aclarar e xa está, porque a moción é do PSOE. Bien, perfecto. Bueno, Céntrase na moción, que decir, quería dicir? para realizar unha moción habrá que justificarla, habrá que poñer uns antecedentes. Pero Bien, corresponde que isto ven da guerra... e presentaron a eles. Isto ven da guerra de Irak. É dicir, o petróleo por... O petróleo por... Bueno, é dalle. Se non quere saber... Non, perdón usted, non, é que non. Bueno, pois xa está, pois claro que non quero. Non estamos aquí entrando nunha cosa da guerra de Irak, o outro día Sánchez de Aznar fai tal, os problemas reales da xente non falan, deso non queren falar. Os problemas reales da xente é ir á gasolinera a pagalo como estamos pagando. Pois xa está, veña. É dicir, vai-me a cortar. Bueno, voulle a cortar porque non está entrando usted en cousas de Irak, que non sei que non veñan ao caso. Vamos a ver, tendré. Perdón un segundo. Hai unha moción do PSOE, vale? Para un tema de non a la guerra, vale? Sí. Usted falou, el falou, eu falei, preguntei se quería falar outra vez a persona que presentou a moción, non quere falar, e dei un momento para aclarar. Apelo... Claro. Entón, estou dando a usted un protagonismo que non lle corresponde, que lle corresponde a Pero eles. non se trata de protagonismo... Sí, que sí, se usted quere, pois usted pode facer outro día un pleno extraordinario, firman con eles, poden pedir o que queiran. Apelo ao secretario para que no ROF, a ver se podo falar ou non podo falar. Non, pero usted manda ao presidente, usted pode falar cando lle din a palabra, punto. É unha moción que presentou, e non ten nada que preguntar ao secretario. A moción presentou... Apelo, non digo, apelo. Apelo, se lle din a palabra a usted, dicir que centro de debate non dinlle a palabra, eu non lle din a palabra. Por que non me deixa acabar? Cal é o problema? Pero porque se centra no tema desta moción, non é outro debate. Que me estou centrando. Faloume usted do rei emérito, faloume usted, dirá, falame ben aquí con cosas que non lle vou permitir o que faga nesta moción do PSOE. Se fora a súa outra cousa, sería. Termine, por favor, co tema do que quería dicir. Despois da guerra de Irak, isto xa viña comprometido. Mire o interés que teñen estos... Eu só quero reflexionar sobre o interés que teñen estos señores. Se fai o petróleo por alimentos. Que é o petróleo por alimentos? O que están facendo agora. Es decir, damos alimentos, pero ti soltas petróleo en Irak. Agora estamos facendo o mismo. Abrimos os techos do Hormuz, deixamos salir o petróleo para que baixe o petróleo. Venga, isto é imperialismo, puro e duro. E gracias pola súa comprensión, porque só é reflexionar. Para reflexionar unha cousa, a veces hai que ir atrás. Moitas gracias. Gracias a usted, señor Fernando. Vamos a ir á votación do tema. Eu, para decir tal, isto, vamos a ver, nadie daqui, o que pasa é que a xente ten sentido, nadie, pero non é xa os que estamos aquí, nadie está a favor dunha guerra, pero nadie está a favor dunha guerra. Pero nós non vamos a utilizar nin engañar aos veciños, nin a ver, Pedro Sánchez é o presidente do goberno de España, home. Entón, se fora... Pero... que un presidente ben visto incluso en Europa, donde o alaban en Europa, menos o PP de España. Porque que? Porque fai unha oposición de hai un tempo para cá que é, lóxicamente, derrumbar o socialismo. Ustedes sempre foi derrumbar o socialismo. Antes era con Felipe González, depois era con Zapatero e agora con Pedro Sánchez. E se mañán ustedes chegaran ao goberno e pois fixeran o que fixeron cando foi da guerra de Irak e viñera pois Periquiño das pelotas sendo o secretario, pois sería outro socialista, xa se cabría Pedro Sánchez. Ustedes sempre é o mismo. Non me faga falar de política porque entonces entramos noutro debate. Eu non quero debatir. Usted debía ser máis coherente. Eu moitas veces lle dixen que usted é listo.
bastante listo e debía de ser un pouco máis coherente e non armarse por ese cerro de Úbeda e ao mellor votar a favor desta moción porque aquí hasta non fala en contra de ustedes nin fala en contra de nadie, senón fala perfectamente de defender a Galicia, de defender a xente, humanamente. E non me faja falar. Moitas gracias, señor Viña. Se non tiña que falar, pero para que vexa que montar, señor Fernández, se dá cuenta como fala, tal, se non lle corto nada. Usted, é verdad que aumenta a audiencia cando fala usted, porque non é, eu já tamén me cae simpático, o que tal, se non fora por un tema tan serio como é o tema da guerra. Estamos dicindo que nós, desde o Grupo Popular, non vamos a votar a favor, vamos a votar en contra, pero explico por qué, porque non vamos a utilizar un tema tan grave para engañar aos españoles, cousa que están facendo ustedes. Vamos á votación. Exacto. Exacto. Queda rechazada con 10 votos en contra e 5 sís. Bien, a seguinte moción é tamén do PSOE, que é... Financiamento da axuda do servicio... axuda no fogar. Sí, que non vai a defender? Tamén o señor Viñas? Sí, cando que... O Grupo Municipal Socialista de Sanxenxo, ao beiro do previsto no Regulamento tan, somete á consideración do Pleno a seguinte moción. O pasado 20 de xaneiro de 2026, a Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAN, acadaron un acordo para incrementar o financiamento do Servicio de Axuda no Fogar, SAF, en virtud deste acordo establecese unha actualización progresiva da achega autonómica pasando dos 12 euros por hora actuais a 16 euros en 2026, 17 euros en 2027 e 18 euros en 2028. Este acordo constituye a primeira revisión do módulo autonómico desde o ano 2020 e responde ás demandas trasladadas polo municipalismo galego. Non obstante, na práctica, os concellos continúan asumindo unha parte significativa do custo do servicio, a pesar de que a súa competencia se circunscribe á xestión do mesmo, correspondendo ao financiamento ás administracións supramunicipais. O Servicio de Axuda no Fogar é unha prestación esencial do sistema público de servicios sociais, orientada á atención das persoas en situación de dependencia, e a promoción da autonomía persoal. No contexto galego, caracterizado polo envellecemento demográfico, a dispersión territorial e o peso do medio rural, este servicio resulta clave para garantir a cohesión social e a permanencia da poboación no seu contorno habitual. Segundo os datos disponibles, o custo real dunha hora do SAF en Galicia sitúase con carácter xeral entre os 22 e os 30 euros, en función das características territoriais e da prestación do servicio. En consecuencia, mesmo coa actualización progresiva prevista hasta o ano 2028, a achega autonómica continuará situándose por debaixo do custe efectivo. Esta situación obriga as entidades locais a destinar recursos propios para cubrir a diferenza e que pode afectar a sustentabilidade financeira municipal e a capacidade de resposta ante outras necesidades sociais. Por todo o anterior, considérase necesario avanzar cara a un modelo de financiamento suficiente, estable e acorde co custo real do servicio, que permita garantir a súa viabilidade e a calidade de atención prestada ás persoas usuarias. O Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, tomar coñecemento do acordo acadado entre a Xunta de Galicia e FEGAN para a actualización progresiva do financiamento do Servicio de Axuda no Fogar. Segundo, considerar que o actual marco de financiamento do SAR resulta insuficiente en relación co custo real do servicio. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a avanzar cara a un modelo de financiamento que cubra de maneira axeitada o custe efectivo do Servicio de Axuda no Fogar. Cuarto, instar a Xunta de Galicia a continuar o diálogo institucional coa FEGAN e co Goberno de España co obxectivo de consolidar un sistema de financiamento da atención e a dependencia que sexa suficiente, estable e sostible. E quinto, dar traslado do presente acordo á Xunta de Galicia, á Federación de Municipios e Provincias e a todos. Moi ben, justifica a urxencia. Pois claramente volvemos á misma. Consideramos
que seguimos como concellos gastando unha pasta que non nos pertenece, e a Xunta de Galicia era que tiña, lógicamente, que facer isto. Moi ben, moitas gracias. Vamos á votación, entonces, da urxencia. Aí está, marcha. Bien, queda aprobada por unanimidade. Defenda a moción. Pois, señor alcalde, volvemos a considerar que hai que instar a Xunta de Galicia avanzando hacia un modelo de financiamento que cubra de maneira axeitada, como repito, o custo efectivo do servicio de axuda no fogar. Que chegue a acordos co Goberno de España, coa Federación de Municipios, e que se pollan a traballar en ese aspecto para que realmente haixa unha axuda efectiva co custo real a pagarlle aos traballadores e, digamos, atendendo ás persoas. Porque sei que hai persoas que están para ser evaluadas, seino de boa tinta, de boas persoas veciñas, incluso, e levan máis de 2 anos esperando pola súa evaluación por parte da Xunta e nin siquiera van ali ou apareceron para evaluar a esas persoas que están encamadas e necesitan esa evaluación para que teñan esa atención. Nada máis. Gracias. Sí, señor Fernández. González Fernández. Gracias, alcalde. Solo dicir, é unha cousa moi delicada, tocoulle das máis delicadas en concejalías. Animo a Paz a seguir traballando, pero queda moito por facer. 18 euros. Buf, 18 euros a hora. Este é unha vergüenza. Este é unha vergüenza, pero a nivel Xunta, a nivel Estado español. A FEGAN aquí non pinta nada, isto é cousa de estancias, está repartido un 50%, non recordo agora se os porcentajes, se é 50-50, o que sea. Decir que no Concello de Sanxenxo, e tampouco é alarmar a xente, Paz, que supoño que me contestarás a isto. No Concello de Sanxenxo non temos lista de espera cero. Vais a ampliar o noso centro de día, pero a axuda no fogar ten moitas deficiencias. Aproveito tamén para pensar nas nosas todas as cabeciñas que estamos aquí, nesta persona última que morreu en Porriño, atacada por o mal funcionamento do sistema. Hai persoas, moitas persoas, ainda falando onte con elas, que levan máis de ano e medio esperando con un nivel 1. Non estamos falando de, non sei se vai para arriba, para baixo, non sei se é un, é dicir, o máis grave. É dicir, elevan esperando máis, o 3, gracias, o 3. Levan esperando máis dun ano e pico. Entonces, vender e salir á prensa con que o nivel é cero, non o comparto. Anímolles a traballar e tenderlle a man para seguir con isto. Por favor, este lema do alcalde que a mí me gustaba e non cumple, de coidar a quen coida, vai para todos, é seu. Non, digo, señalas así, é teu. Bueno, eso, comparto tamén, pero hai que facelo. Moitas gracias, non teño nada máis que decir, solo que a deficiencia entre o Estado español e a Xunta de Galicia, que non se quede, por favor, solo en anuncios de TVG e mentiras. Gracias. Moitas gracias. Sí. Empezarei coa moción, señor Viñas. Vostede plantea unha moción que eu resumiría nun solo acordo. Instar a Xunta de Galicia a que mellore a financiación do sistema de axuda no fogar. Ese é o único, en 4 puntos. É difícil entender que chegue esta moción hoxe cando se está facendo. Decía o compañeiro que 16 euros, partimos de 12, acaban de aumentar 4 euros, un 33%, estamos que vamos a chegar a 18 euros. E para que se poñan en situación, este incremento supón un 73% da cuota, o sea, do que vale ahora en Sanxenxo ahora mismo, que son 22,45 euros. Vou tamén entrar aquí porque acaba de decir señor Octavio, porque González, acaba de decir aquí que non hai lista cero en grado 3.
Estou en potestade de dicirlle que é mentira. Vale? Acabamos de sacar un concurso, e non veño aquí a contar, acabamos de sacar un concurso, chegamos no ano 2017, co goberno que deixaron, había un gasto, creo, de 331.000 euros en servizo de axuda a domicilio, no fogar. Aumentamos a máis de 2 millóns de euros, pero non por capricho. Vale? Un cálculo feito entre o personal de servicios sociais e eu, a Concellería, para cubrir as horas, sempre priorizando o grado 3 e grado 2. Vale? Dese grado 3, ese grado 3 xa entrou co primeiro incremento que se fixo desde que entrou a empresa. E incluso se incorporaron horas pedidas a máis de familias. A día mércores pasado había 0 personas en grado 3, a mércores pasado. Isto cambia cada semana, tamén é certo. O sea, non pode haber unha persona en grado 3, como está dicindo, dende fai máis dun ano. Pois me gustaría que der o dato porque algo lle está fallando, porque tuveron prioridade, temos horas, co novo contrato, créame, non ten sentido o que estou a escoitar. Entón, hai un fallo de comunicación e unha información que non é veraz 100%. Se me está falando do grado 3. Se me está falando do grado 1, non. Primeiro vai grado 3 e grado 2. E vamos paulatinamente incrementando as horas. Teña en conta que vamos a aumentar 20.000 horas este ano. Que se dice pronto. Vale? Un esforzo do Concello. E volvo á moción, porque aquí o señor Viñas falaba de que a Xunta, e non estamos contando que fai a Xunta de Galicia, apoiar nun 73% o custo da hora no Concello de Sanxenxo. Pero que fixo o seu goberno? Aprobou unha lei de dependencia. Estupendo, pero puxo financiación? Non. Pasoulle a pelota ás comunidades autónomas. E voulle dar un dato. As 3 primeiras comunidades autónomas que se puxeron a traballar nelo foron País Vasco, Galicia, mal que lle pese, e Asturias. Sin ningún tipo máis de axuda. E cada unha delas vai buscando como dar os recursos aos concellos, cando, como decía o señor Octavio, non teríamos que poñer un solo euro. Esas 3 son as primeiras comunidades autónomas que se poñen. Pero xa que queren falar da situación de Sanxenxo, vou dicir, decisións como a posta ahora de ampliación do SAF, mellora do centro de día, ampliación do espazo de servizos sociales, da sede de servizos sociales, fan que nos convertamos no concello que máis invirte en servicios sociais por habitante. 235 euros en Galicia. É un dato que non nos inventamos, é un dato que está nun estudio recollido. Entonces, non volvo a decir, esta moción non chega a tempo, chega cando xa se está facendo, por lo tanto, vou pedir ao meu grupo que vote en contra da mesma. Moitas gracias. Moitas gracias, señora. Señor Viñas. Señora Paz-Lago, en primeiro lugar, aquí esta moción que presentamos nós non fala para nada de Sanxenxo, nin critica a este goberno, nin o traballo que está dentro. Iso para empezar. Incluso consideramos que o mellor este Concello fai de suficiente moito traballo que non merecía os cartos que recibe por culpa dos seus amigos que mandan en Galicia. Manda só, os seus amigos mandan en Galicia. Non me empece como o señor alcalde a mescar fabas con castañas. Vale, non me máis. A ver se ten. Aquí temos ben claro que instamos á Xunta de Galicia, en esta moción, a que poña o ferro, a que poña o cartiño. E non me veña cos contos, e se non lle chega, que se dialogue co goberno de España, e que, me entende? Porque ese conto de que non manda cartos o goberno de España é unha mentira. Unha mentira. As comunidades autónomas nunca recibiron tanto diñeiro deste como de que Pedro Sánchez está ao frente do goberno. Nunca recibiron tanto diñeiro. O que pasa é que ustedes o diñeiro levan o igual pa onde... Non siga por aí, que senón teño que intervir. Pois intervino o que queira, senón debatímolo máis usted cando queira. Así que, eso é. Agora, se non queren votar, non voten. Aí, acabou? Sí, acabei. No, pero... Sí, que quere debatir? No, pero mira, sí que non ten que ver con este, digolle que non siga por aí, porque desde fai moitos anos Sanxenxo non recibe un euro de costas do Estado, vale? Entón non me fan a falar de costas do Estado. Estamos falando de
caladiño, porque... No, eu non calo nunca, señor alcalde. Usted diga aí públicamente que vai criticar ao PSOE se non manda cartos de Costa do Estado para aquí, para os paseos marítimos tanto zorroto que está facendo o Concello. Pero, bueno, non é o tema, por eso que ojo con ese tema. Sí, señor... Sí, señor González, moi delicado. Espera. Listo. É un tema moi delicado, compañeira Paz. Sí que che digo quen son incluso, son veciños meus e outros fora de aquí, por protección de datos, nada máis, pero sí queda moito por facer, e tanto o Goberno Central, que xa presionaremos os deputados galegos, neste caso hai un solo, porque o resto non se lle espera, dos dous partidos, xa presionaremos, pero os cartos se poñen do Estado e da Xunta, non hai máis voltas que dar. Agora, que lista cero non hai lista cero, non hai. Hai que traballar en eso. O de Costas, quero tamén que pensemos... No, solo, por favor, solo dicirlle unha cousiña. O problema de Costas, por exemplo, o que pasou en Santander, quero recordalo, xa que estamos aquí, que lle demos tamén a falta de mantenimiento naquela pasarela, matou 5 rapaces, creo, ou 6, vale? É unha desgracia, por favor, solo non recuerdo. Vale, gracias. Quero dicir algo máis? Non. Ten un apunte, porque si creo que é necesario ter en conta. Señor Octavio, en grado 3, a día de hoxe, hai lista cero. Vale, verificado a través do SIGAT e do Cibersat, as aplicacións coas traballadoras sociais. Vale, que se pode mover, pero non quero que usted me fale de grado 1, yo compro, pero grado 3... O señor que presentou a moción quere dicir algo máis antes de... Nada, todo claro. Voullo dicir eu a usted. Dixo o Papa, dixo coa boca pequena, digo eu. Foi unha aberración que o señor Zapatero, que fixo esta lei, moi ben feita, non dotou nunca un euro para esta lei. Vale, fixo unha lei, pero sin cartos. E así ten culpa, como dixo tal, o Goberno Central. Vale, así de claro, moi bonito a lei. Pero non me fale de transferencias ni nada, vale? Sanxenxo paga moito máis de IVA das obras que fai para os veciños que dos cartos que recibe do Estado. Pero ese é outro debate outro día, vale? E se non pida as cuentas usted. E depois, por outro lado, dicirle, a ver, señor González Fernández, non vai a pasar como pasou coas multas de Vilalonga, que ainda estamos esperando que veñan. Eu non teño por que non creer a concelleira Palago, que está moi sensible con ese tema, estamos poñendo todos os cartos que se necesitan para ter, como ben dixo usted, os grados 1, non somos os que calificamos ao personal, pero eu non teño que... Entonces, non lle vai a pasar usted como pasou coas multas, que ainda estamos esperando a día de hoxe, esas multas famosas de Vilalonga que non aparecen por ningún lado. Vale, entonces deixemos a cousa aquí. Vamos á votación. As de tráfico que usted anunciou aí, pero non dan aparecido. É igual, xa está. Mira, vamos á votación desta moción. Entonces, por favor... A ver, aí. Bueno, agora... Queda rechazada con 10 votos en contra e 5 a favor. Bueno... E agora non hai máis mocións, excepto unha proposta, unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular. Señor secretario, entón temos que... Sobre a solicitud ao Instituto Galego de Vivenda Solo de acceso ao Fondo de Cooperación cos Concellos para a adquisición de solo para a promoción de inmobles de nova construción para a súa cualificación con vendas protegidas no ámbito do solo urbanizable SU27 de Sanxenxo. Sí, no, agora explico eu o tema porque hai que votar primeiro a urxencia. No, primeiro hai que ler la... Hai un decreto do alcalde? Claro, no, el decreto no, la propuesta. La propuesta la tengo, onde está la propuesta? Está aquí. Bueno, a proposta... Vamos a ver. Isto é que publicouse, unha vez publicado na Universidade de Galicia o 25 de marzo a resolución do Instituto Galego de Vivenda ao Solo é a resolución pola que se convoca o acceso ao Fondo de Cooperación cos Concellos para o apoio ao financiamento da promoción de vivenda protexida. Considérase que dentro do ámbito do SIU 27 ubicado en Vilalonga se dan as circunstancias ideais para poder acceder a unha liña das liñas previstas na citada resolución, concretamente referida á adquisición de inmobles coa previsión de que sexan destinados á construción de vivenda protexida. Na memoria descritiva da actuación que figura no expediente se enumeran e describen os bens que se pretenden adquirir e
a súa situación urbanística, estando os mesmos en propiedade da Sareb, que é a banca, digamos, a banca mala que se chama do Goberno de España, e alcanzando un importe de compra de 3,5 millóns de euros. Aquí hai un tema que está mal, pon 3.500.000 euros, pero hai que corrixilo. Son 3,5 millóns. Sí. Vale. Que serán os que se pidan para financiar a través desta actuación. Igualmente consta informe da intervención aludindo ao prazo de reposición da cantidade solicitada e o importe a satisfacer das distintas anualidades. Por tanto, estando en disposición de cumprir os requisitos establecidos na resolución do IGBUS anteriormente descrita, é polo que propoño ao Pleno da adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar do Instituto Galego de Vivenda e Solo acceso ao Fondo de Cooperación cos concellos para a adquisición de solo para a promoción de inmobles de nova construción para a súa cualificación como viviendas protegidas no ámbito do solo urbanizable número 27, o SU de Vilalonga, que está en Vilalonga, na Xunca Blanca, para quen non sepa. O importe solicitado será de 3,5 millóns de euros e a proposta anual de resolución sería de 437.500 euros para un importe de 8 anos, conforme ao informe de intervención que se achegará con esta proposta. Segundo, adquirir o compromiso de permitir a compensación e a retención das achegas vencidas e non ingresadas con cargo ao Fondo de Cooperación Local para o caso de que non se reintegren as cantidades nos prazos previstos na resolución e no posterior convenio de financiamento. Terceiro, adquirir o compromiso de incluir nos orzamentos dos exercicios seguintes con cargo aos ingresos correntes os importes das anualidades previstas da resolución e no posterior convenio de financiamento. Cuarta, adquirir o compromiso de non compensar as amortizacións pendentes coas cuantías que, por calquera outro concepto, lles poida deber a Administración Xeral á Comunidade Autónoma de Galicia ou entidades públicas instrumentais pertenecentes ao sector público. Quinto, designar o alcalde como persona habilitada para realizar os trámites ante a Administración. E sexto, ordear a inclusión da documentación a presentar na reportaxe fotográfica dos bens que se pretenden adquirir. Ahora hai que votar na ausencia, non? Ahora hai que justificar antes un detalle aquí para un importe para un plazo de 8 anos. Para un plazo de 8 anos, sí. Vamos a ver. Isto firmouse o día 18 de marzo, pero non se publicou no DON hasta o día 25 de marzo, por lo tanto, xa estaba o pleno convocado, non houve tempo de facer comisión, pero todo eso. É porque isto? Porque isto, a Xunta dota iso con máis ou menos 10 millóns de euros, se pode adquirir hasta un 40% do que se pida, pero eso entra, se cumpre esos requisitos, danos por orden de entrada. Por lo tanto, hai que ter todo, non podemos perder un segundo máis. Vale, non recordo se é o día 2 ou o día 6, o 6, que cando se abre o tema está a Semana Santa, o 6 aquí é festivo, vale, entón, por eso tanto, eso é urxencia, por tanto, eu pediría o apoio de todos para votar primeiro a urxencia e despois o pleno para esta proposta. Vamos á votación, entonces. Da urxencia. A urxencia, perdón, sí. Ben, moitas gracias. Queda aprobada por unanimidade. Vale. Entonces, ahora, non sei, casi, eu creo que isto podemos chamar que é o pleno da vivenda pública en Sanxenxo, porque con este suelo de aquí, agora non son os datos concretos, que isto ainda ten un trámite un pouco largo, pero si é verdade que nos ao fondo debemos dir, saben ustedes que no presupuesto aprobado do ano 26 temos unha partida para a gestión urbanística de 3,5 millóns de euros, con isto que saca agora a Xunta, pois non vai a ser necesario. Se chegamos ao fondo a tempo e non lo conceden, porque tamén pode ser que non lo pidamos e non lo concedan, pero xa non utilizaríamos ese 3,5 millóns que está no presupuesto, xa se faría con isto, vale? Entonces, por que o SU 27 de Vilalonga, vale? O Sareb ten moitos solos aquí, estamos en negociacións, porque nós creemos que cumpre moitos requisitos de só. Por exemplo, que é un sitio que Vilalonga, a carretera que está trazada salía da autovía, que se me parece que no bipartito se había gestionado algo, ou no cuatripartito, para conectar o que desde o parque empresarial a Xunca Blanca, creo que se había falado algo, e creo que é o sitio estratégico, son 80.000 metros o ámbito, vale? O que se está comprando é aproximadamente o 98%, porque hai un 2% que é dun señor particular que está ali ademais, que ten, pero está perfectamente delimitado e cumple moitos requisitos, vale?
a Xunta gustou, e cito tamén os días que viñamos a mirar tanto de Rocafort como os de Noalla, enseñámoslle en máis ámbitos, e gustoulle moito o ámbito porque aí a Xunta seguramente farán eles directamente, agora o que digo aquí non pode ser a mellor exacto, pero máis de 200 vivendas, e polo tanto se se poden facer unhas 350, vale, pois quedarían, digamos, vivendas ainda que podría facer o Concello. O Concello, esas vivendas que vai facer despois, tamén vai sacar un reto, aunque sean públicas, van a ser sempre vivendas, digamos, eu gustame dicir públicas máis que outra cousa, non? Entonces, consideramos que é unha zona moi ben comunicada para moitas persoas que non teñen vivenda, pois é unha zona que ten boas vistas, que espero que a conocen, e que está moi ben comunicado. Entonces, eu pido o apoio de todos os grupos, porque creo que cumplimos unha das demandas que están facendo. Saben que se notaron 525 personas demandantes de vivenda en Sanxenxo, pois con isto que estamos a facer, coas de Rocafort, as de Noalla estas, cumplimos para 400 persoas ou familias que poden adquirir vivenda. E se o facemos rápido, como está agora, temos a sorte de que están, afortunadamente, tanto a Administración Central como a Xunta de Galicia, co tema da vivenda, creo que Sanxenxo vai a romper con mito de que a xente marcha daqui porque non hai vivenda. Creo que con eso estaremos todos de acordo que rompemos o tema. Por lo tanto, pouco máis que dicir, que é un día importante para nós e todos estamos de acordo, e tirar por aí porque é unha cousa que non remata, que isto virá máis veces a pleno, mal, aunque eu as competencias que pideu a delegación agora mesmo é para non andar co tema ese rápido, non ter que vir outra vez a convocar un pleno mellor incluso un días pois que non son de acordo. Entón, voulle dar a palabra, non sei, ao señor, sí, ao señor González Fernández. Villalonga, verdad? Villalonga, sí, na Xunta. Villalonga, pois xa está. Bien, falando de Villalonga, quería 5 segundos de minuto de silencio, porque gracias a nós, como comentou antes, deixa coletillas sempre, sinto moito, pero teño que dicilo, se non estuveran dos concelleiros aquí deste lado, ese día multaríanse moita xente cunha persona fallecida con 45 anos de maneira pois antinatural, non? E si se multaría moita xente se eu, un deles, non falo directamente con Duarte, o cal lle agradezco que non levantara ninguna sanción. Bien, perdón, vamos ao caso. Por favor, sí, vamos adiante con isto. Vamos adiante, adiante. Non sabe usted a alegría que van a levar todos estes xóvenes, porque é un gran paso para os xóvenes, é un pequeno paso para o resto, é dicir, de tranquilidade de que esta xente poida acceder e non marcharse, porque isto estáse convertindo en un gueto, nunha isla de Arabia. Vamos a ver, si todo encaixa no sistema Xunta, se o leva a Xunta incluso, a nivel vivienda protegida, alquiler incluso, non propiedade, alquiler, ou sin vetos, nada de 20, 30 anos que se poida, non. Se vetamos toda esa especulación, xa mañá, firmaríamos mañá, sin de nós depender ante a Xunta. Si todo eso fora vivienda de protección. Por favor, que non pase, e non me vou estender máis, que non pase o de Valencia, perdón, o de Alicante. O que pasou en Alicante? Pero clama ao ceu, máis estes días que morre Dios, clama ao ceu. É dicir, como se pode alterar toda esa vivienda pública e ao final está involucrado o arquitecto municipal, 2 concejales do PP, 3 familiares, 4 de tal, pero que isto non ande. Despois desconfiamos de todo. Pois sí, claro que hai que desconfiar de todo. Ahora, por favor, infórmenos, señor alcalde, infórmenos dos pasos e adiante con estas 300, 400, 200, as que sean viviendas públicas de alquiler, nada de propiedades, para evitar a especulación. Moitas gracias. Gracias a vostede. Señor, quen defendo? Señor Viñas tamén. O seu protagonista. Gracias, señor alcalde. Nós, lógicamente, vamos a votar a favor. Nos alegramos enormemente que unha cousa, a vivienda pública, perfectamente sabe usted que é un dos temas estrellas que nós sempre falamos deles. A vivienda pública, se é en Villalonga, que se faga, lógicamente, que o pueblo de Villalonga crezca, teña xente a vivir nova e poida subsistir como pueblo, non quedar con solamente un bar, ali o SPA, gracias que o SPA ainda montouse ali un bar para esa vida, senón estaría morta Villalonga.
bueno, consideramos que con esa cantidade, cantos máis se pudera facer, sería moito mellor para o pueblo de Villalonga, eso para a xuventude de Sanxenxo, das 7 parroquias que podían adquirir ali un piso realmente pois a un custe que esperemos que sea un custe pois económico. Exactamente, non sea un custe igual de 280.000 euros como podía salir o de Noalla, ou non sei canto pode salir o de... nos agradecemos que por fin o que nos dixemos do terreno das Cunchas se vai a facer eso, se é en aluguer, pois moito mellor, pero se é un aluguer. Pero aquí, xa que en Villalonga, pois esperemos que sean a un precio asequible para xente necesitada e para xente pois que gane 1.000 euros ou gane 800 euros ao mes. Non que gane 3.000 ni 2.000, porque non lle fai falta. Nada máis. Vamos a optar así. Bueno, nada, oye, moitas gracias a todos. Entonces eu creo que acertei cando dixen que era un pleno histórico, e ademais por un tema tan importante, que estemos todos de acordo e de agradecer, por tanto, creo que están contentos tamén todos os veciños de Sanxenxo, e agora, efectivamente, os precios das vivendas está regulado todo eso, non me meter ahora con eso, pero claro que son vivendas asequibles, eu creo que non recordo ahora en canto salen, pero, bueno, están moi solicitadas, vale, porque son bastante asequibles. Esperemos que se cumpla todo, que non sea... Si, se estamos aquí, os que estamos hoxe aquí na sala, e máis os dos compañeros que faltan, estou convencido de que sí, e eu creo que vamos a estar. E creo que máis pronto que tarde se vai a comenzar todo eso. Non comenzar as obras, porque eso hai que facer proxectos, hai que facer modificados, seguramente, do tema urbanístico, porque ali agora mesmo creo que había un plan parcial aprobado que se podían facer 325, pero ao ser públicas eso pode aumentar porque é moito espacio, o sea, non vai facer aí uns bloques altísimos de vivendas, pero me parece que algúns eran baixo 2, baixo 3, e ali hai zonas que se poden mellor incluso ir a baixo a 4 que queda ben, porque hai como unha pequena pero teñen que estudiar os técnicos, non son eu que tal, e ali hai que dicir outra cousa, aí non vai solamente vivendas, aí vai quedar un espacio, se conseguimos facer todo isto de comprar ya a Saré polos 3,5 millones, hai un espacio grande para poder facer unha residencia de ancianos, hai espacio de equipamientos, que pode o Concello, incluso hai algún equipamento que seguramente van a suscitar, por decir algo, que queren facer un área de un supermercado como están enfrente, esa parcela van a ser propiedade municipal, quedan libres, hai ainda unha negociación un pouco larga, pero verdad que agradezco todo isto, vai ser un tema moi interesante, tamén lles digo a todos os concelleiros, pero en particular aos dous portavoces dos dous grupos, a todos igual, pero calquera cousa que queiran, despois hoxe nos reunimos, falamos e lle explico máis en profundidade este tema, de acordo? Pois nada máis, vamos entón á votación, non? A proposta. Está en marcha a votación. Pois moitas gracias, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Agora pasamos, hai preguntas, vou intentar contestarlas todas, pero do PNG non pouco... É primeiro do Grupo Socialista. Bueno, pois a ver, que nos vai a preguntar? No, delle aí, señor Viñas. A ver, señor Viñas, usted faga máis preguntas, porque senón non entendo, non empece, faga as preguntas directas, para eu tratar de contestaras, veña. Bien, pois fago as preguntas, señor alcalde. Veña. Vostede iniciou hai tempo a senda do río Pintillón, que é o que vai por Dorrón, e, digamos, esta senda, pois, según os veciños, non está rematada, nin pola parte norte, que eu fun por ela, igual que usted. Usted inaugurou na primeiro camín, e fun máis tarde. E ali remata contra un muro, que non é un muro da lamentación xudío, pero é un murito ali de pedra, e non sigue hasta arriba, donde que era o último muiño que había depois da carretera, e por aí está incompleta. Se é pola parte de abaixo e pola parte sur, que tamén se anunciou hasta a Praia de Areas, pois tampouco está sin rematar. Ten pensado rematala ou non? Pero vamos a ver, señor Viñas, usted notase que non traballa ben os temas, Sí, esa senda, cando se fixo, se executou a parte que os veciños cederon, e hai dúas partes, tanto no comenzo, na Praia de Areas, como ao final, que non cederan, porque había un pequeno conflito, afortunadamente xa cederon todos, e iso, non sei se entra agora mesmo, mentre estamos no pleno ou non, métese co tema do máis provincia da Diputación, a vais a executar, pois próximamente, cando aproba o proxecto da Diputación, e todo, creo que ten un costo, quanto era, con 100...
100 sobre 160.000 euros, vale, o sea, vais a executar, xa veña. Esa é unha boa cousa. Siguiente tema. Nos alegramos. Pero digo públicamente, diga, é moi boa. A pregunta número 2. Vostede é máis o alcalde de Poío, o de Pollo, que lógicamente anunciaron públicamente, saliron en todos os medios, publicaron o enlace desde Raxó hasta o Alto da Granxa, a través do Sub 8. Iso trátase de unha promesa feita así bombón ou hai unha planificación real? Porque nós estuvemos ali a mirar, claramente, os veciños... E non encontraron nada? Non encontramos nada, claro. Pola parte de Contrarraxón non encontramos nada. Encontramos ali unhas casas que, según os veciños, ainda non falou con eles. No, según un veciño, sí, pero no, porque as casas non temos que falar, porque as casas non hai terrenos e solamente hai unha zona estreita onde está un par de hórreos ali e falamos con eles, vale? O sea que eso vaise a facer, pero ten un proceso largo, e o malo que ten eso, por decir de alguma maneira, é que beneficia tamén ao Concello de Pollo, pero ten que pagar todo o Concello de Sanxenxo. Me explico, porque todo o terreno está en Sanxenxo, vale? E xa falamos cos veciños de que eso ten que ser unha vía suave, moi humanizada para que entren os nosos residentes, os veciños que están censados ali, que poidan pasar co seu vehículo entrando polo S8, pero salir que poidan salir todos, pero que non poidan entrar, digamos, os que van para Raxó e tal, non poden entrar por aí. É a condición que poñemos, estamos ese tema negociando coa empresa que está facendo. Dirección prohibida hacia Raxó, non se vai a poder entrar. Hacia Raxó, claro, dirección prohibida, excepto por residentes nosos. Vai a ser unha cousa parecida a Silgar, vai a ser un vial... Hasta Pedra Alta, ali, porque ali é onde hai... Claro, entende? O sea, eso está en marcha todo, pero é unha modificación do plan, entonces, se o puderamos facer supramunicipal entre os dous concellos a que pagara a Xunta de Galicia, pois estaría ben, porque a actuación, aunque a corte é un pouco costosa pola pendente que ten, etcétera, vale? Pero é un tema que se vai a facer, non se vai facer... Non se vai facer este ano, nin seguramente o mellor... Sí, non, e hai adxudicado por parte do Concello a operación e uns técnicos están traballando o tema e todo eso, sí. Vale. Pregunta 3. Pregunta 3. Aquí encontrámonos coa famosa Casa de Cultura del Ron, onde usted tuvo aí unha reunión cos veciños. Por certo, que debo decir que nós falamos así, non solamente falamos como concelleiros, como grupo municipal e incluso como veciños, porque íamos a Dorrón e víamos aí un terreo que estaba asfaltado, que digamos parecía ou era municipal, no concepto do acordo que ustedes chegaron co SUT número 8. E agora aparecenos aquí de que van a edificar. A ver, a pregunta é esa. Fago a pregunta. Non van a edificar, pero poderías edificar, pero non vai a edificar nadie aí. Eso vai a ser sempre aparcamento ou zona pública, digamos, vale? Claro, porque aí se facía a festa da cacheira. Eu máis usted temos estado aí na festa da cacheira. E mentre nós temos aquí fará sempre festa o que faga falta. O baile, a empanada, a cacheira o que faga falta. Así me gusta, señor alcalde, me parece. Vale. Vale, así me gusta. Pero quedoulle claro, porque non vai a ser que depois salga daqui e diga tal e tal. Non, eu se me parece... Se usted me dice agora aquí en pleno de que eso vai a seguir sendo o aparcamento público para todo o disfrute, eu como viciño de Aios, pero viciño de Sanxenxo tamén vou á festa da cacheira. Non, pero voulle explicar porque usted puntualiza tal, entón non vexo que non a colle ben. Eso, ali pódese facer 2 edificios de vivienda pública, vale? De acordo? Pero nós non queremos que se fagan e non se van facer. O día que gobernan ustedes queren facer os edificios, que o fagan, pero que... pois xa está, pois mire, pois se toda a corporación... Non se preocupe. Nos queremos que os viciños, as persoas maiores, tiñan un sitio para ir. Será sempre o aparcamento, un espacio público, outra cousa, que sea como se fai un xardín, vale? Pero non habrá edificio ningún, mentre non gobernemos. Se un día chegan a gobernar o PSOE... Votamos a favor de ese proxecto, aunque algunos critican que votamos a favor dese cando se rectificou. Sí, pero xa está, pero non pasa, pero usted está de acordo comigo que pero non de que o día que gobernan ustedes non se farán vivendas, xa que non. Non, hombre. Pois nós tampouco, xa está. Xa está, correcto. Veña. Vamos á pregunta número 4. Aquí topámonos que a Asociación de Veciños de Bordóns, parece ser, polo que lemos na prensa e nos fixeron chegar algunhas voces, non pode utilizar o local social como sede. Cal é o motivo desta situación?
Por que o goberno municipal non dá unha solución a ese tecido veciñal? Pero que eu se creo que puedan está... reunir. A ver, no, usted, a pregunta eu creo que está así un pouco engorrosa e vou me Sí, explicar. bueno, está- Unha cousa é que a Asociación de Veciños de Bordóns non pode utilizar a casa e outra cousa é que o domicilio fiscal teña que ser esa casa. Usted a que se refiere? Social, sí. Claro. No, ¿Cómo que no? pero... Por favor, por favor, non estamos... Vamos a ver. Sí. Usted o que lle preocupa é que nós non deixáramos, non atendéramos positivamente a petición que fixeron de que esa seda a súa sede social ou fiscal ou como queira chamar, vale? Non pode ser. Non pode ser. Non vamos entrar no debate, non pode ser. Outra cousa distinta é que eles, cando fan os trámites, poñan esa sede, non lle damos importancia como moitas outras. Pero por escrito non lle vamos a dar nunca, porque non se pode estar prohibido por lei, vale? Me explico? Usted pode poñer un domicilio fiscal do que sea tal e non vai pasar nada, de acordo? Como teñen outras seccións. Pero se me pide, non se pode falar aquí no pleno de eso. Entonces, por favor, o que lle estou a contestar é que utilización, por suposto, que é para eles, que non é para nós, para todas as asociacións que queiran utilizar, e se dixen o outro día en Bordón, se volvo a dicir aquí, unha asociación de veciños non ten que utilizar solamente unha casa de cultura no sitio tal, pode utilizarse un día queren xuntarse na Dina, en Vilalonga, en Gondar, tal, que se xunten tal, faltaría máis, que é para eles, non é... No, por favor. A ver, eu non me... Non vamos a sacar ninguna casa de nada. Me está entendendo? Pídelle ao público que, por favor, que se absteñan de falar no pleno, que non me gustaría rematar o pleno. Entonces, mire, señor Viñas, entendeu o asunto? Eu entendín, pois xa está. pero non entendín, porque iso para min considero que esta xente o que dice, claramente, é que se non teñen un local para ter unha fiscalización e poder pedir diñeiro e pedir unhas axudas, nunca van a ter esas axudas porque non teñen. Non estou de acordo con eso. Non teñen, iso sabe usted. Bueno, non entremos nun debate tal. Estou dicindo que por escrito non lle podemos dar. A ver como teño que dicir aquí, se falín de máis. Vale, xa está. Bueno, non ten... O que non pode ser é que tamén se use ese local para outros menesteres. Bueno, é que... Veña, vamos a... Vamos á seguinte pregunta, fa a favor. Vamos á seguinte pregunta. Pregunta número 5. Desde a fonte de Pontes, ou mellor dito, desde a subida para arriba hacia a Vía Rápida, onde está a fonte de Pontes. Sí. Hasta Sautullo, agora creo que polo ayer estuve mirando, pois xa mañá non fun por aí, lógicamente, pero xa está chegando a Altín. E vin, pois, toda unha serie de que están abrindo, no sitio onde hai asfalto, unha máquina, e depois vai a pala profundizando. Están asfaltando hoxe ali? Non, están asfaltando hoxe. Sí, estaban traballando, creo, sí. Asfaltando? Teñen que asfaltar a mitad da vía. Esa é unha obra que lle pedimos, oblígase a facer a Acciona. Esa está pagando coa Acciona, os que están facendo a obligación. É a obligación deles facer todo ese trayecto, teñen que asfaltar a mitad da carretera, porque a carretera é de Diputación, vale? Sí, porque vexo que vai dúas clases de tubos. Uns tubos... Bueno, pero esos técnicos, eu non sei agora... Que eu realmente non sei para que servicio é iso, porque vai un tubo, vai unha profundidade... Abastecemento. Unha tubería de 250 de fundición. Tubería de fundición de ferro... A cabía de 150. Obligouse eles a aumentar... Que se aumentar... leva alcantarillado de agua, porque unha é de alcantarillado e outra é de agua. Non pode ser alcantarillado de agua, non. O tubo grande amarelo, o tipo así... E o outro que está... E o outro é un negro, o negro é o da agua. Pero un é para sacar e outro é para quedar, está yo dicindo o concelleiro. Agora hai un tubo de 150 e cámbiase por un de 250, pero non se pode cambiar o tubo sin ter o outro posto, entonces coincide que está vendo un quedará aí enterrado. Ese servicio para onde vai? Para Acciona, por chales eses? Para todas as casas, pero vamos, perdón un segundo ya, vamos a ver. Se se aumentan ali as casas, a tubería que hai que aumentala. E obligamos a quen vai ganar os cartos co Redón que pague esa tubería non o Concello, me explico? Pois xa está. Correcto. E hai que poñer a capacidade. O que quero é saber claramente a quen, a donde vai iso, porque se está rompendo. Ali onde teña que chegar. Correcto. A Acciona é todos os veciños que se corre a que se compren eses chalés. Claro. Bien, correcto. No, home, no, que non. Recarai. Todas as conexións que hai xa nas casas que conectan esa tubería en 150 van a por se reconectar unha tubería de 250. Eu non sei.
E listo, xa. Agora veñen as preguntas do BNG. A ver, polo BNG quen fai a... Ai, sí. Espera. Estrella, non? Sí, veña Estrella. Pipi, aí. Sí, señora... Pero, oíste, Estrella é nombre, non? Sí, María Martínez. Estrella, claro, aquí vemos Martínez nombres. Varela. É a señora Martínez, sería. Entendes? Claro, pero tes outro segundo apellido. María Estrella Martínez Varela. Varela, ves? E aquí non sabe. Bueno. Venga, señora Martínez, cando queira. Pregunta 1. A día de hoxe, cantos edificios públicos ainda teñen amianto? Se ainda existe algún, cales son e cando se pensa retirar amianto destes edificios? Pois esta pregunta é unha pregunta por escrito, por a mismo mentirei, non sei se 2, 3, 4 ou non sei, por lo tanto, Que xa foi contestarei por escrito. pedida por rexistro e tampouco contesta. Bueno, pois eu non me chegou eso, pero non se preocupe que ya contesto por escrito, vale? Non sei agora mismo. A seguinte pregunta. 2. Despois dun meses coa nova taxa de piscina, cal incremento ou pérdida económica en comparación co mesmo período anterior á suba da taxa e a bonificación a residentes? Isto meteu nos das 8 da mañán, hoxe non puden con todo isto todo. A min chegou mucho das 8 da mañán. Isto Nos fixémola en tempo. O sábado... A min deron mucho. O 28 foi, claro, a min deron mucho a mañán, eu non estou... Bueno, non importa, veña, bueno. Eu contestarei por escrito, eso non sei, se non contestaba a Estrella de verdade, pero dicía. 3. Canto lle custaron a SCU de calidade e a SESE de sostenibilidade do Concello de Sanxenxo? Pois teño que contarche por escrito, creo que son 18 ou 20 mil, pero non sei con exactitud. Non deben de ser por aí, pero quero che dicir ben, entendes? Pero non dá por contestar a pregunta, porque non a queres ter, se che digo 20 mil euros barcho, queres que che dé por escrito mellor. Por escrito. Veña, siguiente. 4. Temos constancia de que nos afectados pola franxa secundaria poden acceder ás árbores para a repoboación deses terreos. Por que estes terreos quedaron fora deste reparto? Quen fixo os criterios para acceder a estas árbores? Pensan solventar esta discriminación na próxima entrega de árbores en outubro? Me refiro aos terreos do rural pero urbanizables. No, pero como os terrenos do... A ver, nós solicitamos, o ano pasado, cando fixemos as chalas pola franxa esta toda de protección dos lumes, resulta que eu mesmo lle dicía a xente, para que non teña que sempre cortando, que eliminou o eucalipto e tal, de que, se querían, en esas zonas, que plantaran árboles, que nos daríamos. Fixemos unha xestión coa Xunta a través da Consellería de Medio Rural, e o outro día repartimos 1.400 deses árboles. Mira, máis teño aquí, mira, había carballos, había castiñeiros, nogueiras, abeleiras, había... Sí, pero persoas de terreno rural, pero urbanizable, foron e non lle... No, pero vamos por partes, vamos a ver. E agora nós pedimos 3.000, e os outros 1.600 chegarán agora próximamente. O outro día, ademais, fíjate que eu non sabía, había creo que é por cada 7 metros cuadrados un árbore, non? Algún levou outro día 200 árboles. É increíble, non? O sea que eran de Boporta, ademais que eu estuve ali. Entonces, o que hai que facer, eu creo que Estrella ben, máis ben por a zona de onde hai, que non hai árbore ningún, se podemos poñer tamén deso. Pero non lle podemos regalar árboles a quen ten unha zona urbanizable. No, pero, perdón que interveña hai unha, no seu plan en día, no seu plan das árboles, que gracias aí sí que remamos xuntos, porque uns pedimos e outros actúan, e ao revés, conseguimos todo eso, non? Non están dando árboles donde a zona é urbanizable, entra na franxa, é urbanizable, son tiras pequenas e non llos dan por ser urbanizable, pero tuveron que facer a súa limpieza, é dicir, é pagar por limpiar e tal, e non entra, aí hai algo escrito que está mal, entonces hai que correxilo. Hai que facer, no, hai que mirar, no, expliqueime ben. Perfectamente, hai que mirar o tema neses... Son zonas urbanizables, no rural, zonas que sí son urbanizables, non dá, pero son tiras, pero entra na franxa. É suelo blanco, do que está blanco... No, é zona totalmente urbanizable. Que pasa? Non dan os... Os SESIUs? No, os SESIUs non, na franxa de limpeza do ano pasado. Hai que dar prioridade, primeiro, a xente que se anota, vale? A todos que se anota, ven a medio ambiente, justifican a referencia que trataba na parcela e revísase que se dentro de Francia. Entón,
Dase prioridade a terrenos rústicos, con eses condicionantes que teñan limpios, e de último darse prioridade ás comunidades de montes e suelos urbanizables, porque non vale nada regalar uns algos e plantalos hoxe e mañán sacalos para urbanizar. Entón, dase prioridade primeiro a que todos os veciños que teñen rural poidan plantar, e si seguiría habendo árboles en necesidades, pois darase comunidade de montes. Entonces hai que cambiar a norma. Octavio, porque vamos a mirar eso. A día de hoxe, a ver, a mí afectoume, a miña familia afectoume. A día de hoxe, eu estou libro deso. Perdón, eu estou exento, non podo acceder a eso. Si, fai a que podo plantalo seu, non pasa nada. Fai a medio ambiente, pero non se te... No, en medio ambiente. Pero fixéstela. Claro, aí hai un vacío legal, aí hai un vacío que está mal. Seguramente o que se fixo foi, como hubo moitas peticións, atender aquelas que son máis de rural ou como se queira chamar. Digo vos que estou exento, Bueno, por eso que hai que corrixir. estás exento, pero podemos facer que non estés exento, vamos a analizar cantar son, e vamos a mirar o que pasa, vale? Non é para min, é para todas Non, esas para franxas. todas as franxas, sí, pero vamos a ver cantas persoas solicitan esas franxas. A ver, a quinta e última, non? A día de hoxe, dente 2024, canto se leva pagado a emerxencias e cando foi o recaudado por este servizo cando é requerido en accións onde os seguros privados se teñen que facer cargo deste servizo? Pois, tanto a pregunta 1, a 2, a 3, esta última 5 temos que contestar por escrito, porque non sei, vale? 15 días. Mais ou menos, sí. Mira, bien, entonces non hai máis preguntas, non hai rongo, nem hai nada tal. Entonces, antes de terminar o pleno, eu quería, vou cortar isto aquí, eu quería facer hoxe aquí, pois, dicir unhas palabras. Hoxe é o último pleno ordinario para este señor que me acompañou nos últimos anos, Luís Ángel López Pita. Díxeno ben? Ángel Luís. Ai, mira, Voy a decir os apellidos e los... Sí, non pasa nada. Bueno, pois eu quero, non sei se podo falar en nombre de toda a corporación, pois agradecerlle os servizos prestados, creo que entrou aquí fai 17 anos, vale? O traballo de secretario é un traballo fundamental para o desenrolo de unha administración como é un concello. Ele seguramente estuvo máis, tuvera Marín tamén, que recordo eu, con María Ramallo, coincidindo ademais que tal. E o traballo sempre dos secretarios é un traballo moi delicado, porque hai que facer informes moi delicados e tal, e afortunadamente non tivemos casos, o caso que hubo, non estaba el daquela, cando o máis terrible que estamos toda na mente, que tivemos que pagar desde aquí, pero eu sí lle quero dar as gracias por todo o comportamento que tuvo comigo como alcalde, creo que en todos os compañeiros. Agora toca, ele levaba xa 2 anos aí, que tal, a verdade que eu contaba, bueno, que non me esperaba tal, porque hai outra persona que tamén está nunha situación agora parecida, que é Luís Otrosero, que agora está aí pasando mal, porque está un pouco tal. En calquer caso, querido secretario, darche as gracias, desexarche o mellor nesta nova etapa que vas a ter, que sei que tes compromisos personais que son familiares moi importantes, que todos que pasamos xa dos 65 empezamos a ter máis compromisos como tivemos antes na xuventud, non? Cando decidimos, pois eso, pois xuntarnos con outras persoas ou que fora. É pouco máis que dicir, non? De que, bueno, tócame despedir, nunca me pasou isto, tuve moito tratar, nunca me pasou que tuvera que despedir a... Son os años. Así son los años. Pero o importante, bueno, que neste pleno ordinario seguramente o mellor, porque el, ahora dirá el cando máis ou menos marcha, para que o sepamos todo, pero prefiero que o diga el, se houbera algún pleno xa sería extraordinario, e creo que corresponde hoxe a toda a corporación por darlle gracias ao señor secretario de ser mellor na nova etapa da súa vida que vai a comenzar. Yo quero aprovechar estas palabras para decir que... Pon para que quede grabado. Espera, que van a hacer una... Que quiero aprovechar este momento para, primero, agradecer las palabras que me dice el alcalde, y hay que reconocer que una de las pocas cosas buenas que tiene la edad es dejar de trabajar. Entonces, creo que después de 43 años trabajando en Tomiño, Tui, Cangas, Marín y San Senso, ya creo que es el momento de descansar y que venga la juventud, ¿no? Para mí, yo voy a decir una cosa, ha sido un orgullo y una satisfacción el haber trabajado en la administración pública que está más pegada a los intereses de los ciudadanos y de los vecinos y que está muy por encima incluso de ideologías políticas. Yo creo que a todos los vecinos les interesa lo mismo y yo que he trabajado estos 43 años con municipios, con partidos de todos los colores, eso ha sido siempre lo fundamental.
el interés por los vecinos. Y ya por último, evidentemente, agradezco aquí a todos los concejales y alcaldes que me han aguantado, que también tendrán su mérito. Pero tengo que particularizar, por supuesto, en los concejales que han estado trabajando conmigo, o estando yo presente, en el Ayuntamiento de Sanxenxo durante estos últimos 17 años. Recuerdo cariñoso y especial para Catalina, que fue mi primera alcaldesa aquí, en unos momentos muy complicados como consecuencia de las crisis de 2008. También un recuerdo para Gonzalo, que no por breve no fue menos intenso esos añitos, y por supuesto a Telmo, que es el que finalmente me ha aguantado estos últimos 8 años. Muchas gracias a todos. Moitas gracias, decirle só lo que sempre nos apoyeu, transmitirnos desde atrás os anteriores a nós, sempre con cariño, dedicación, e nunca dixo un no. Pero, bueno, tamén teño que aproveitar, esperemos que non este grabando, teño que tirarlle das orellas, porque se estuvera no tema este que o alcalde o trai polo camiño da amargura, se estuvera este hombre, yo non pasaba. Moitas gracias. Pues muy bien, pues levantamos la sesión que lle corresponde ao secretario e ao seu portavoz.